Dale aquí, a ver si va rodilla. Dale otra vez. A Logitech y los micros también a Logitech. Sí, HD Pro 4. Guardas esto. Y ahora activa. Y a partir de ese momento vaya a haber tres mesas, a dinámica seguinte vaya a haber tres mesas con tres grandes bloques. Una mesa de estructura y objetivos, otra que es institucional, toda que está vinculada con CELO y otra que es institucional. A dinámica se basa en lo siguiente. Cada mesa tiene básicamente tres grandes preguntas, tres importantes preguntas, que son las que hay que dar respuesta. Para ello nos vamos a dividir en tres grupos y cada grupo vaya a pasar por cada una de las mesas. O tengo estimado para estar en cada mesa sobre una hora. Habrá después un descanso entre 15 y 20 minutos para que el niño cache a quedarse o retirarse. La idea es que cada grupo pase por las tres mesas y así poder dar respuesta a esas preguntas y a la tarde de las principales acciones para mejorar los documentos estratégico. ¿Preguntas? ¿Cuestiones? ¿O vamos a retransmitir todos al prestar para retransmitir? Sí. Aquí. ¿Tú también estás? Entonces, nos dividimos rápidamente. Vaya a pensar de cada mesa nuevas personas, que son los que trabajan por pensar en cada una de las áreas, que son así como a recoger las agendas y van a marcar las preguntas. Vos pedimos, por favor, no desviarse mucho las preguntas, se vaya a cortar a serie, porque se hace trabajo mucho más dinámicas para que esto no fuera a ser. ¿Vale? Entonces, más o menos otros, cortarnos a todos. 6 personas cada mesa, repartidos aleatoriamente, 6 personas ¿Por qué está tratando de esto? ¿Qué está tratando de esto? Esto va en el ordenador ahí. Por ahora no, ponte. Vamos a hablar, porque así, escucha. Vamos a hablar. Sí, échame pasando mirando, si no queda muy bien. Está, a mí también. Pues casi luego más aquí. Por problema. Sí. Pasar un folio ahí. Hijo, ¿qué? ¿Están dormidos todavía? ¿Están por vos? Daqui, rotades polos dous e quedamos. Xa estamos organizando. Pasa que viña Miguel e dixenlle, quieto, parado, que ali están todos tres no grupo institucional. Rotades polos dous. Bueno, eso es igual. O rotamos todos. No, vamos a ver, sempre ten que quedar mucho antes, sempre ten que quedar polo menos un. A mí esto funciona igual. Eu comida Vale, ¿sabes tú cuánto es? Así puedes escapar antes. Ya no controla nada. Se pone a directar. Es dentro del pecho. xa se nota na madeira nova dese aquí. A seriedade do bigote Quédate bien. la verdad que casi es por entre tres Pero xa que una cosa
Empezamos a las 10 para terminar sobre las 7. Bueno, primera pregunta básica. ¿Tomamos las armas alguna vez o no? No. Las armas no podéis. Coordinación de Aquí hay de todo. Siéntate aquí, que ya es que no vas a pasar. Hay agua aquí para todos. Estamos a curar. Además, como no estamos aquí frente, somos que paramos a los demás. Los primeros que metimos somos más. Pero claro. Bueno, vamos con 24 minutos de retraso. Si se han pasado los platos. Por esperar ahora. Por esperar ahora. ¿Dónde estamos? Digo que todos estamos aquí a 9:20. Hasta el 25 para empezar. Hay que apretar más. Si no, cuando llegue aquí estamos atrás esperando los tomates. Bueno, pues vamos a hablar entonces. Estuvo terminando las cosas. ¿Cuándo se podría empezar a trabajar? Eu quería ir. A veces están ali na carne e enfriando. A ver, Sí, vai ser complicado. llevan a salir los que está como Non conseguimos que mellor esta acústica nin Eso por es inevitable, eso es inevitable. nos mataban las mamparas. No, No, estoy esperando. No, ya. Pero hay mucha interferencia, ¿eh? No, interferencia de De los aparatos. como este tipo de mundo. Ya pues. A ver, empezamos, entonces. Venga. A idea da mesa é institucional e antes de que cheguemos ás propostas que están no documento, bueno, os coordinadores dixeron que teníamos que lanzarnos 3 preguntas. Entón, a idea que pensamos dende o grupo é, en realidad non son preguntas, sino que son propostas de temas, que en realidad son preguntas. E a primeira é, ponerse en común as institucións, é dicir, nunha situación ideal, algo que non pensamos no seu momento, é dicir, que debe ser ponerse en común, pois, dentro das institucións, esa concello, esa institución, esa o que sexa, non? É dicir, cal debería ser o seu papel. A partir de aí, principio de realidade, claro, porque cando pensas en ese común as institucións, pensas por ese común gobernante. O principio de realidade é na oposición e depois que tipo de oposición. Na oposición do Partido Popular, como antagónico natural político, digamos, e no caso do Concello Turense, a moción de censura que se presentaron, que son dos contextos diferentes e a realidade é diferente. Unha vez que pensamos isto, vamos a poner todas as propostas que están alteradas. Unha vez que pensamos isto, os presentamos a nosa lectura e o facemos despois para que non distorsionen a vosa. Os comentamos o que nós vimos dentro aí dentro destes 8 meses e a nosa lectura que facemos, que tamén está recollido no documento,
A partir de aí, coa vosa información, coa nosa proposta e coas emendas que se presentan no documento, facemos un resumido final, vale? Entón, se vos parece, pois empezamos polo primeiro. Ourense común a idea, o ideal nas institucións. Que debe ser? Pregunta máis aberta, imposible. Iso é o complicado, demasiado a ver. Si vos parece, inda que cada unha poda ir escribindo, como temos un tempo limitado, cando nos puxeren de tempo. Una hora, ¿no? Si vos parece, como ainda que cada unha ia escribindo a ser, pues nos damos, non sei, que 5 minutos 5 minutos cada un para explicar para pensar. o que pensaba él que podía ser como unas institucións cando empezou neste rol. E a partir de aí nos vamos a organizarnos máis aló de que despois tamén se vaya. Sí que ven, 5 minutos. Queres empezar tú? La primera pregunta. Sí. A situación ideal, o sea, que debe ser un ente común, ou cando empezaste a escribir un ente común, que pensaches que suponía que un ente común estiveran as institucións? No, a mí, o último na institución, o que ten que facer é que a cidade sexa unha cidade para todas as persoas, que pensen que as necesidades das persoas, que a xente sexa feliz porque ten os seus principios cumpridos. Que eso que máis ou menos decíase en el programa. Es que para mí es eso, pensar en las personas, en todas las personas. La primera pregunta, claro, las otras están. Non tens que agotar os tempos. Sí. Quero decir. No, además ahora creo que vamos aprendiendo a sintetizar. Sí, que sei bastante. Tamén acaba de pouco a mañá. Sí. A ver, eu penso que cando tenemos un Ourense común tiñamos unha idea enfocada para gobernar. Evidentemente non gobernamos, estamos na oposición. Entonces, eu creo que se fai falta aí un replanteamento de que o mellor nos están, máis a voz, nos están queimando cando realmente non, o mellor non necesitamos entrar tan en profundidade en todo como estamos entrando. Entón, eu creo que o que é o traballo de gobernar, por desgracia, nós xa non importamos, evidentemente temos que opinar, pero eu creo que o mellor deberíamos centrar máis en enlazar o constitucional e fazer o que decíamos ao principio, ser a correa de transmisión do que a xente quere e traballar máis conjuntamente con o institucional. Nos temas graves, que bueno, se fala despois dos temas cortos, evidentemente hai que tomar postura, pero eu creo que, a ver, evidentemente se está facendo un traballazo a xente que está aí dentro, pero eu personalmente creo que se vos está queimando por unha carga excesiva de querer chegar a todo, non se pode chegar a todo. Entón, o mellor, hai que priorizar cousas. Neste momento, xa que non somos quen de decidir, pois buscar, eu creo que traballar para dentro de 4 anos, facer o traballo que nos poida levar a ter máis representatividade dentro de 4 anos. Casi vai na mesma línea, porque creo que nos vamos a exactamente todos en esta idea, non? En principio, no Ourense como un ideal, non? Que se imaginaba fai ano e medio cando se empeza a falar de tomar institucións, de eso, de ponernos a funcionar como correa, da xente, o que se proyectaba esa imaxe, esa ideal, que se podía proyectar era esa, pues, un Ourense común, un respaldo potente dentro do que é o activismo, dentro do que é a sociedade en xeral, e despois, idealmente, poder levar adiante esas ideas que tanto tempo nos levou
colaborar durante a construcción do programa, que desde o punto de vista a nivel municipal é un programa excelente, que está a moito detalle, a moito detalle. Entón, claro, supuestamente se puderamos gobernar e poder andar, pois queríamos conquerir, non nos chegaríamos 4 anos con todos os recovecos institucionales para levar adiante, gobernarnos como de nuestra institución, pero bueno, unha vez cumplido isto, xa poderíamos estar máis satisfeitos, non? Pero xa tocaríamos, como estamos colocando no resto das institucións, intervir no resto das institucións. Qual o problema que vexo eu, así, para poder intervir xa incluso no Concello, pero xa a niveles máis amplios, pois que, ao final, os procesos asamblearios, non vos vou dicir agora os costos que son, non? Chegar a consenso, mover comas, levar media hora, etcétera, se fai impensable. Entón, ao final, eu creo que derivaría nunha estrutura que xa non tivo de partido clásica, non? Pero ao final sí que tens que delegar en persoas que entre todos se escollan certas decisións que tamén deixan tomada no documento normativo, non? Que Xavi melhorou e tal, pero bueno, que ao final é complexo traballar en estruturas moi grandes, crear organización de cero e chegar a ser todo participativos que queramos. Entonces, eso, insisto, a nivel municipal, o goberno é estupendo, porque tampouco nos estamos metendo en políticas anticapital, bueno, non intentar acabar coa fama non se pode do Concello. Entonces, eso, a nivel do Concello, a estrutura é excelente, falta xente, evidentemente. E creo que xa me acabei o problema da construcción así en instrumentos tan participativos é estrutural, que non queiras facer, falta de verdade, de agilidade, que pode. Era máis pregunta. O que podo decir é que o traballo que está facendo a nivel municipal, me parece que estamos todos de acordo, está sendo un traballo extraordinario, que a pesar de ser tres, están facendo un traballo moi bo. O único que o problema é que necesitan, eu creo que necesitan apoio de máis xente, porque senón eles van un prazo na máquina da obra. Entonces, hai que pensar que leva 8 meses, realmente o traballo que están facendo é bestial. A prova foi cando Martín outro día le mostrou as gráficas de a participación de opción. Entonces, a mí eso me parece algo moi bom. Entón, despois, claro, temos que centrarnos na nosa situación, que estamos na oposición, temos que facer traballo de oposición. Se estuéramos no goberno, tendríamos outra. E dedicarnos a eso, non temos posibilidades de gobernar. Hai que olvidarse dos temas da moción de censura, nin historia, non temos posibilidades de goberno, non podemos entrar nese xogo, de parece que é unha trampa. Pero, concentra, digo, porque xogamos con todos. Vale. Ahora é o ideal. Ahora é o que deberíamos ter. Bueno, o ideal é eso, que estou de acordo con o traballo que está facendo, pero considero que necesitades máis axuda para poder vos traballar máis desaforadamente, senón é o principal. Digo, porque agora vamos a ir máis en concreto, igual nesa segunda parte, que quero seguir, si vamos tocar eso. Yo cuando llegué a Orense en Común, consideré que este era un proyecto participativo y que se pretendía que participase el mayor número de vecinos y vecinos. Y se le daba cabida, yo creo que incluso a cualquier tipo de asociación, a nivel social, cultural y demás. En este tiempo, todos estos 8 meses, creo que no creo que sea culpa de ese común, de la forma que se ha plantado en ese común cara afuera, que siempre ha sido muy abierto y tratando de buscar acuerdos o buscar acercamientos a la sociedad. Pero por alguna razón, cada vez
se queda más encerrado en unas determinadas personas y no es capaz como instrumento de atraer para que participen, no simplemente para que en un momento determinado sí que adecuadamente institucionales se está tratando a muchísimos grupos de problemáticas que hay en la ciudad para conocerlos, para tratar de trasladar a las ciudades en común y que participen en soluciones. Pero sí que me parece que hay falta una especie como de nexo, de posibilidad de que esas asociaciones tengan una vinculación más directa y que, en cierta forma, mucha de la gente que está en esas asociaciones vea por eso como otra herramienta más para participar, a lo mejor no exactamente en lo que está queriendo hacer en cada uno de esos órganos, en cada una de esas agrupaciones, sino más en otras esferas que les son cotidianas en su vida, y que posiblemente que esa asociación, esa agrupación que está determinada una temática concreta no le da cabida y no encuentra el instrumento, la herramienta para justo participar. Y creo que si eso se vincula, se puede conseguir que mucha más gente participe en el día a día. Y yo creo que sería interesante, porque si al final, de aquí a 4 años, no se consigue que haya muchísima más gente que realmente participe, evidentemente que sí que se pueda tender a una estructura a lo mejor más de partido, con gente más especializada, más dedicada a unas áreas para que las tengan más controladas y más... Pero sí que yo creo que es necesario que mucha más gente se vincule, aunque sea de forma esporádica, pero que tenga como referente esto y que en un momento dado la esfera que represente o la red que represente ese componente de la ciudad sea de muchísimas más personas, de todas, y eso también es muy importante a la hora de captar o llegar a la gente de los distintos barrios, de los distintos grupos profesionales, para que sea referente a la hora de decir, este es la institución que tenemos para solucionar nuestros problemas. Y evidentemente enfrentarla al Partido Popular, que creo que es el antagonista de Orense común, como debería de serlo. La política del Partido Popular, tanto en la provincia como en la ciudad, como en toda la región. Deberíamos de ser considerados o vistos como la alternativa a las formas, a la política, a la forma de vertebrarse la sociedad, la ciudad, las instituciones que ha tenido el Partido Popular y que después por extensión puede tener el PSOE y ese tipo de políticas o de formas de organizar la sociedad y de llevar esas órganos de administración de cara a la ciudadanía y de cara a los vecinos. Algo así. Mi idea sería algo maravilloso. En un momento dado esto fuese casi un club, todos somos del Club Saber, entonces queremos participar en un momento dado y sabemos que aquí tenemos cabida y que es que vamos a ir también a participar en eso. Eu tamén empecé a participar porque era un lugar onde eu iba a poder participar, non sei, por todos. Pero tamén vexo que despois deste ano largo empezamos o traballo, pois aquí nas asambleas, nos grupos de traballo, pois hai un número moi reducido de xente. E eu penso que é un gran problema porque para mí, por lo que estamos aquí, é por os tres compañeros que temos no concello. Eu penso que hai momentos en que estamos dedicando moita forza a outras cousas. E eu penso que nos deberíamos centrar dentro deste traballo. Queda participar en moitas outras cousas, pero tendo a cabecilla ben clara que o noso traballo debería ser o concello. Y para esas personas, para mí, como un apoyo total, la asamblea de trabajo, también, como decía, pues intentar buscar ahí más apoyo. Lo que pasa es que
para mí é moi importante. Non sei, houve un momento que sí que estábamos unha burrada de xente, na selección, había momentos estábamos super arriba, e agora, pues, non sei, se contamos son 20, 30, así, e é moi xusto, claro, e é moi xusto para atender a tantas propostas que veñan. As mareas, a marea, a mí se me queda enorme todo eso. E eu penso que el estrés teño, e ademais que estamos vendo que non todos os días, pero sí hai semanas en que vemos que compañeiros e compañeras dicen hasta aquí cheguei, que non hai unha renovación de xente, de persoas que están traballando. E a min eso, eu penso que é importantísimo o noso apoio ao grupo institucional, vamos ao grupo, aos compañeros, pero un apoio simplemente. Non lle cabe nada máis. Esto está transcribindo mucho. Está transcribindo mucho. Ah, non sei. Vas copiando eso, Luis? No. Ahora rematar foto e vamos bien. Vale, porque si no nos cabe nada. Rematamos, ¿sabes? Sí. Vale, hago unha síntese do que dixeste. Estamos falando de que o Ese Común debe construir de un positivo orientado para la gobernanza y una gobernanza para las personas, construir una ciudad para las personas. Para eso es necesario ser unha correa de transmisión con as persoas que están fora da institución, aí está ligado directamente coa participación, e a gobernanza de novo relacionada con 4 anos, que debe orientarse a pensar en 4 anos. Pero, cando metemos o de participación, saltan conflictos e é, un, a necesidade de xente, 2, a eficiencia, pero seguimos dicindo que é super necesario, porque a proposta de Carlao de activación, non é necesario, que non teñamos xente, é necesaria esta ferramenta para activar a esa xente, para construir poder popular, por suposto, un perfil e que participe. É necesario ser máis funcionais, é dicir, a estructura a día de hoxe non funciona, é dicir, temos que loitar por eficiencia, temos que ir a objetivos concretos, non sei quen o mencionou, que objetivos concretos locais, creo que tamén era Carlao, ten que estar aberta a diversidade e a multilocalidade, por lo tanto, institucional non pode fecharse sobre si mesmo, o mesmo, o seguinte punto, que era adaptar a estructura para promover esa eficiencia, pero tamén ao mesmo tempo para promover esa participación. Ao mesmo tempo, institucional é superdependente de Ourense Común, é dicir, o que nos pagamos de institucional vai nos a vir marcado polo que se marque de identificar porque onde está o peso, digamos, de Ourense Común. Moi importante as formas, non só o fondo, temos que ser diferentes a construción política tradicional coas nosas formas tamén, e temos que ter unha xenda propia que non nos marque desde a institución, sino que veña definido desde institucional, que logo volveríamos arriba, decir, desde as persoas, desde as necesidades, desde a participación, porque pensaría un pouco o núcleo, e en contacto permanente coa realidade. Vale, sacamos unha foto e cambiamos o panel. O panel. Oye, contado todo eso por ti queda moito máis bonito. Bueno, por eso por favor. Ademais, eu non decía, non falamos así de ben. Martiño pode falar super ben, incluso en contra dunha revocación dun alcalde do PP. Oye, para mí foi a mellor intervención que tuvo. Está claro, estamos todos de acordo. No,
En todos os estudiantes, para mí fue la mayor intervención que leva la discusión. Bueno, ahí me quedé así. Pues yo solo allí. Solo allí. No había trabajado bien. Está o vídeo. Por hecho mandar a la edición. Está o vídeo, ¿verdad? Sí, ya. Pero ahora como xa ali, igual se lo buscar vídeo corto, porque estaba para dentro, no, en inglés. Non sei se esa está exactamente igual porque tuvo que reformular algunhas cosas. Dándolo con respuestas. O sea, Imos a chicha, ahora é o otro también está estresado. Vale, chicha, en principio é ideal, é ideal, pero chegamos aí e temos a un Partido Popular que adapta as súas formas, que colle o seu vocabulario, que fala de participación, de ben común, que dinamizan asambleas, que dicen que eles van por todos os barrios, que teñen bases importantísimas para poder facer o que queren, que están gobernando a cidade, que se busque ou non a xente quere que a cidade funcione e non vai xogar 4 anos a que tu chegues, esa é unha realidade. Entonces, como nos enfrontamos co contexto 1, digamos, o que temos a día de hoxe, que é gobernando o Partido Popular. Despois miramos o contexto 2 que dá a como nos enfrentamos como oposición agora ao Partido Popular. Somos destructivos, somos constructivos, limitamos exclusivamente a facer labor de fiscalización e de control, o observatorio anticorrupción, presionamos única e exclusivamente en materia social e olvidamos todo demais. Tomaros 3 minutos para pensalo porque é moi importante, eu creo, este posicionamento estratégico. Por la mañana son capaces. Después llego a tener como disfruto, así, ahora me defienden y las otras. Publica mal como nosotros para estar. Por tanto, nos afloramos.
Va a pasar un camión. Va a pasar un camión. Mira, esta señora de las tortillas. Una nueva sorpresa. Falta enviar, no más para. Hay alguien de logística ahí. Sí, tendrá que buscar va a buscar esa empanada. De pago a ser. Mandaron al equipo de logística a buscar una empanada, Pilar. No, Pilar no. Las palomas también tienen derecho a comer, ¿eh? Algo por ejemplo, ¿cómo le parece de Pilar? Es algo. Que las palomas las empanadas de Pilar. Vamos, sí. No, son peores. Pepe, conteste uno y no tiene sentido, ¿no? Bueno, dice la gente que después tenemos los temas medios, una organización, una organización muy grande, o lo que sea. Pero yo pienso que están saliendo los grupos, ahora pensando un poquillo, el grupo institucional, que está los tres, están haciendo una labor muy importante, están trabajando muy bien, pero claro, como no tenemos medios de comunicación, a xente, a ciudadanía non está, interesa de que, falando, eso que foi contigo, la que sabe ¿no? El penso que esa labor es nuestra. En el día a día, trabajando con nuestros en la rúa, tenemos que hacer esa labor. Es una manera de ayudar. Ellos intentan y nos vamos a vos, que tenemos que llevar a todos y a los ciudadanos de lo que están haciendo ellos. Eso es las monedas de transmisión para... Entiendo que es así. Pienso que esto es lo que a ellos van a dar fuerza en continuar. Y que así, porque así no va a mirar las asambleas, sino que dentro de los criterios obligados. Es como y todos sabemos lo que cuesta ir así y trabajar. Es una opinión que no vale. Pero, claro, porque tenemos una vida familiar, tenemos un trabajo, tenemos unas cosas que queremos descansar. Todo. Pero entonces, pienso que como poco a poco es hacer eso. Hacer esto de llevar el trabajo de ellos, cuando vas a comer el pan, cuando vas al súper, cuando vas a estar con una amiga, Es decir, no falla herramientas de comunicación, que sería asambleas, sino que falla herramientas de comunicación. Visibilizar o trabajo institucional. Porque asambleas no van a porque según las listas asambleas, pues cuesta bien. Y a xente non está por la labor. A xente está acostumbrada a votar 4 anos e olvidarse. Que non é así. Non ten que ser así. Pues, han costado. As institucionalizaciones están, eso que 4 años fora. Y olvidan. No. O sea, no estamos así, pero por desgracia. La visibilización do traballo institucional ten que chegar a xente de Ourense. Por nós, porque non temos medio e que é a nosa obligación.
Sí, a ver, eu Perdón, señor. estaba pensando porque comenzamos tarde. A ver, un pouco lo que decía Martiño, de que o PP está cambiando as cosas, ahora son casi asamblearios xa e todo eso. Entón, eu acordeime de do que falábamos cando empezamos con Ourense Común, cual sería a nosa labor, unha delas era pedagogía. Está moi relacionado, de unha maneira ou outra. Que o mellor fan un xeito ficticio, porque agora se llena, asambleario e partido, pero estamos facendo. Para mí eso é moi importante. Falábase tamén naquele momento de que nós non íbamos a ser apoio de PP, ou apoio de PSOE, ou apoio de Casar. Íbamos a ser apoio de proxectos. O proxecto nos parece vamos a apoiar a de Perdeña. Creo que o estamos mantendo tamén. Entonces, aí dentro se dice que somos a oposición da oposición. Pois sí, somos oposición do goberno cando fai falta e somos oposición da oposición cando fai falta. Eu creo que esta é a línea que hai que seguir. Temos que manternos no que é a nosa idea estar en contra do que se proponha, non dá igual de que en línea. Non podemos funcionar por de como é, que como vemos PP, temos que rexeitar de plano, que parece máis de esquerdas, temos que ser máis agresivos. Non, se unha barrabasada é unha barrabasada de unha desempeña, e se está ben que está ben unha desempeña. Eu creo que estamos demostrando, ou está demostrando os casos que está de sair, que somos os máis preparados, pero unha diferencia especial. O sea, máis preparados non só como sempre preparados un día, sino como máis preparados para facer política, para saber facer política. Por moito que diga o señor Carlos os pringados, pero está igual. O sea, alguén se permite chamar os pringados a vos. Vale, entón, eu creo que eso se está levando moi ben. Temos que pasar un pouco dese tipo de críticas que o único que pretenden é fazer dano. É verdade que agora somos o enemigo do PSOE, somos o enemigo da democracia ourensana e somos os enemigos do PP, por decir dos enemigos. E hoxe seremos el non sei que del PP porque apoiamos a isto, vale? Pois se é algo que merece a pena ser apoiado, habrá que apoiarlo. Es decir, que a línea que Eu, para mí, nese sentido, nese punto ten unha lectura totalmente positiva, porque si se está mantendo. A ver, aparte eu creo que o que mellor se está facendo de todo o traballo é que absolutamente de todo o que se apoia ou se recheita vai perfectamente argumentado. Cousa que o demais non está. Lo cual, para mí, nesse sentido, creo que non hai que fazer grandes cambios. Volvo ao que decía antes, que o mellor hai que seleccionar un pouco máis en que temas entras ao fondo, porque senón non das chegado ao fondo a todo. Entón, pois, habrá que non pasa nada nun tema que non é demasiado trascendente, que non temos información suficiente. Absterse, para mí, é o máis lógico. Non temos a capacidade para profundizar en todo. Pero, bueno, seleccionemos temas, prioricemos temas e traballemos en esos temas. De punto. Exacto, todo lo que teníamos que decir nós. No, a ver, evidentemente despois temos o problema da comunicación cara fora. Despois somos beneficios Pero, de todos. claro, pero, a ver, porque se vai usando Pero decimos o mismo todos, non sei que tal. Eu falo do Bueno, pues nada, para formar bolígrafo, repito casi o mesmo que dixen na nosa labor ideal, non? Que agora na realidade, volvo a insistir no mismo, temos que seguir presentando a institución ese programa tan elaborado que temos. A veces que, evidentemente, as nosas posicións coinciden con cualquier outro partido, pois pouco temos que pensar, xa de feito xa se fai, non? Está no noso programa, se apoia, o sea, iso se está facendo, para o país, no meu punto de vista, se está facendo ben. E outro tipo de propostas que nós temos ainda por debatir, que temos posturas claras, vamos chamar ya o tema todo sei, o tema do agro, incluso outras propostas que teñan por aí que non teñamos postura,
sí que onde temos que elaborar unha cultura a propósito para eso, tamén xa se fai, nas asambleas extraordinarias, por conseguinte, a realidade é na que estamos con 3 concelleiros, teñen as maus en certo modo un pouco atadas, porque non temos posibilidades de levar adiante cualquiera das nosas propostas, algunhas temas, outras propostas e tal, pero como nunca vai a dar apoio a nós, xa podemos contar o que sea, que sempre vai ser, bueno, a partir de agora sempre van a ser abstencións, entonces a realidade é esa. Entonces, que creo que falta, eu creo que falta nesta realidade, xa teño dito moitas asambleas, e é ese acompañamiento por parte do que se podría chamar a rúa, non? As nosas propostas e as nosas propostas. Se se fai unha proposta en contra de que poñen un cementerio no Couto, ao mellor non estaba de máis eses cartos que moitas veces non sabemos en que empregar, a donación dos concelleiros, en apoiar ese tipo de campañas concretas, e non estar esperando por esa gran campaña que nunca chega, que vai cambiar o mundo con eses cartos, o mellor utilizarlos en cousas máis pequenas e máis concretas, que dice, un exemplo, quitar 1000 fotocopias e irlas pegar por o Couto, que para pegar o Couto, sabe? Non o vexo tan descabellado. O mellor eso sí, porque vai subir carteles en completo e tal, pero bueno, quen dice eso, dice incluso unha puñetera cuña na radio, para informar os vecinos do Couto de que se vai falar deles, e que se rican aquí e tal, e eu creo que aí sería ben invertido. E despois, xa que non nos podemos estar, que xa dixo Mavi, en 1000 campos diferentes, centrémonos en 2 ou 3 cousas nodais do noso programa, demos por saco con esas 2 ou 3 cousas, que queremos que sea participación, pois pagamos da participación como puñetero cabalo de batalla, facendo vendas nese sentido, e despois publicitemos, que se insisto, gastamos os cartos para que a xente participe. Vou coller un exemplo da participación, podría ser pois o cambio climático que irá no noso programa. Coller 2 ou 3 objetivos que temos que usar por diante, darle as voltas que fagan falta, estudiarlos ben e despois facernos saber a xente, aos vecinos, que hai hechos por os medios que sean, que fagan falta. Intentar tamén por aí enganchar esa participación que nunca chega. Al final, estamos, o comité central do meu partido é máis grande que este, os que estamos hoxe aquí. A asamblea do PSOE do outro día, con Marquero ali decidindo viedades, había 3 socialistas ali, o sea, que é cidadanía e que é participación. Cuidado con esos temas, eso. Bueno, estou totalmente de acordo con compañeros que falas ahora. Todo vai ser moi breve. Simplemente hai que nos temos que buscar a nosa identidade. Non é buscar a nosa identidade, non temos a nosa identidade e temos que seguir con ela. En consecuencia, nos temos un programa. Sobre ese programa temos que seguir traballando intentando que as propostas que temos no noso programa tratando de que vayan a variante do Concello. Eles teñen unha idea do que é a política de identidade, me refiero ao PP, neste caso, falando totalmente diferente a nosa. Nos pouco a pouco temos que, non pouco a pouco, temos que desmontando todo ese tinglado. Que de feito xa está facendo, porque eu penso que o traballo que está sendo moi bom, lo dixen antes, anuncios, como dicía Mari, están moi ben estructuradas, están moi ben, enténdese moi ben, me refiero, que a xente que pode estar escuchando en directo o digamos que están de poder, pois si eso está clarísimo. Entonces eu penso que ese debe ser o camino. Non teño moito máis que decir. A ver, yo creo que primero tendríamos que aprender un poco de lo que pasó en los últimos 4 años anteriores. Yo creo que nos referente, pero sí que es interesante ver lo que ha hecho aquí para significarse como la postura antagónica de lo que se encuentra en Orense para mucha gente que lo ha visto como la alternativa a todo lo que ha habido. Ha mantenido muchos pasos, ha sido muy populista y a veces el populismo, bien entendido, es interesante. Por ejemplo,
Yo creo que hay que plantear una hoja de ruta, una guía. Tener claro lo que queremos de aquí a 4 años con unos objetivos concretos. No estar al salto de mano. No, lo que por ejemplo se está haciendo en el grupo de relato, de ir sacando temáticas que luego se va apoyando y según vaya consiguiendo esos apoyos se sacan el siguiente pleno. Hay que tener muy claro el día a día de la ciudad y de los vecinos. Tener ese olfato y tener ese ojo, tener la perspicacia de que en el momento que hay un tema que es candente, hay que tratarlo en ese pleno. Hay que buscar la manera de buscar esa sensibilidad con la ciudadanía en el momento concreto, porque eso adhiere a mucha gente a que se dan cuenta de que estás encima de esos problemas. Y luego creo que debería de jugarse una especie de papel un poco de polígono polimático, en el sentido de buscando las vueltas, por ejemplo, este discurso nuevo que tiene el PSOE, que han buscado transformarse en más participativos y demás, con las políticas que está haciendo ahora mismo el PP y los concretos, las cosas que está haciendo concretistas en el Concello, buscar las contradicciones en las que caen. Y sobre todo la falta de coherencia con respecto a lo que se predica y lo que realmente después se hace. Creo que es fundamental, uno, que nos visibilice dentro de la institución como alternativa que además está presente en el día a día y no solamente en un programa que está estupendo, pero que a lo mejor no responde al momento concreto. Eso es bueno, tener una hoja de ruta, utilizarlo en el momento, mantenerlo durante todos los 4 años, pero saber en el momento concreto cuándo hay que focalizarlo en el tema que la gente haga como está demandando, y tenerlo muy claro y no esperar a, bueno, pues esto parece que al siguiente, no, tiene que ser en este, tenemos que ir en este. Y sobre todo, a la hora dentro del Concello, de exponer, de interpelar al Partido Popular, a quien está gobernando la ciudad, buscar un poco, no tienes tu vida, tu mensaje, lo pones ahí, además lo marcas con el tema que está en el momento, pero es que además también tienes que saber, un poco lo que decías en el momento de la biblioteca, de buscarle las puertas al discurso y buscarle la contradicción y que vean, un poco como hacía Jacome, sin esas formas y sin ese buscar cosas que son sustanciales, pero sí donde ellos se están contradiciendo con lo que están haciendo. Y como el plan este, por ejemplo, de limpieza, en el cual estuvieron gastando pasta en cuñas publicitarias en la radio, es simplemente un parche, que realmente no se ha pensado ni en condición de mejoración, nada. Simplemente es eso, poner a 4 chavales que se vea que se está haciendo algo, limpiar un poco más en profundidad, cuando es un problema estructural de que el servicio de limpieza depende del Concello, que realmente tiene que tener otro tipo de tratamiento y que no simplemente digo que 2 días se pasen por ahí y esto todo funciona bien. Que la gente se dé cuenta de que no va de esto la historia, no es de un parche y ya está. Tiene que ir más allá y que ya creo que en las bibliotecas sin contradicciones, con lo que ellos dicen y lo que realmente se está haciendo. Para mí es mucho la forma a la hora de que la gente te perciba. Si no te percibe como eso que quieres tú pretender, por mucho que se lo digas 50.000 veces, si lo presentes distintas propuestas, caminas a eso, si no lo perciben ellos como eso sí que es lo que nosotros necesitamos, no va a quedar. Y si no tienes medios de comunicación, algo que te expanda eso, es imposible. Tienes que estar en el momento, que ellos están pidiendo esas cosas. Bueno, eu penso que o papel do Concello desa oposición é moi complicado. Ainda que no grupo teño confianza plena e sei que o están facendo de coña, pero sei que a estrategia é moi complicada nesa oposición. Non sei cal é a solución, simplemente é un punto así tal. O da publicidade sí que penso que é importante. Non teño tampouco ni idea de como crear unha nova comunicación, pero creo que tamén é importante. E o que eu sí que vexo que é moi fundamental é reactivar ese traballo nos barrios e cos colectivos. Pero que sexa
tal e como fixemos alá na campaña, que sexa nestes 3 anos que quedan, que sexa organizado e que dure eses 3 anos. Que estea, como se pagamos un curso inteiro, de curso en curso, e poder decir a quien nos vai a recibir, veña, en febreiro do ano que ven, volvemos por aquí e nos vamos a tal, ten que ser. Sí, a mí me parece fundamental. Coa presencia das 3 ou de alguna das 3 persoas que temos en o concello, sempre va a ser igual, se é posible. Pero a mí me parece fundamental este traballo con os barrios, con os colectivos, con a xente da cultura, con os bombeiros, volver a retomalo e que sexa organizado, sempre. E eu despois do que se falou. Sí, el tema de descentralizar. O primeiro, que a nosa labor de oposición ven detrás e debe ser unha correa de visión de necesidades de fora. Todos coincidimos na necesidade de que a labor de oposición estesa ou non se estexa facendo é necesario visibilizar de cara fora, precisamente porque neste contexto vemos a un Partido Popular que por analoxía pode ser moito das nosas formas, se adapta desa linguaxe e digamos que usurpa o teu traballo de oposición constructiva, non? Entonces, o que temos que facer é sacarlle esas contradicións, é dicir, ir como un paso máis na nosa linguaxe, evidenciar as súas contradicións, pero en ningún momento que eso supoña deixar de facer esa oposición constructiva, porque nos promovemos un cambio de formas, unha nova política, e promovemos algo novo. Entonces, o que se trata para poder construir así, para poder facer este tipo de oposición, necesitamos visibilizarlo de cara á sociedade, pero tamén de cara a xente do Bense Común, que é importantísimo, porque senón quedamos sin xente dentro do Bense Común que poda seguir apoiando. Despois, temos que marcar unha independencia, manter a nosa identidade, é dicir, seguir coa xenda propia, que falábamos antes, e esa xenda propia non ven marcada polos centros da institución, senón que debe vir marcada por institucional, precisamente por eso, desde institucional e precisamente por eso é moi importante isto para que isto non desaparezca. Temos que ser independentes, tanto do Partido Popular como da propia oposición, porque non compartimos os seus métodos, ni de goberno ni de oposición. Por lo tanto, non defendemos unha oposición que non instrumentalice, é dicir, que non utilice o desgoberno ou que as cousas vayan mal para beneficiarnos nós. Entón, nós temos que concentrarnos en conseguir construir cidade mediante o noso programa e, sobre todo, en aqueles elementos do noso programa que hai un alto consenso, tanto de barrios como dentro, e xerar espazos de debate para aqueles outros onde todavía non temos unha posición definida ou onde creemos ou consideramos que a xente nas veciñas de Ourense non participaron o suficiente, como pode ser a chegada do AVE, como pode ser o Pixón, os soltamentos, etc. Aquí, no fondo, reforzábase a idea de antes, é dicir, falta anexo rúa a institución, en realidad o que falta é visibilizalo para que peche o bloque, para que haya máis participación. E depois é interesante isto, os obxectivos relacionados co programa. Non nos temos que obsesionar con 350 propostas que temos en programa, senón que temos que ir a uns obxectivos concretos, a campañas concretas, cos fondos, cos medios que temos, tanto humanos como orzamentarios, e concentralos en conseguirlos. En realidad, o que queremos é crear un marco propio, en realidad é construir un marco propio, ben sexa o que nos queramos, ben sexa participación, ben sexa infraestructura, o que nos decidamos a posteriori. E esses objetivos concretos van nos a permitir reactivar a institución, van nos a permitir estar en contacto coa rúa e van nos a permitir que, na que nós non temos os medios de comunicación, como hai xente xa participando nas campañas, visibilizaste doblemente.
E eses objetivos teñen que ir nunha doble liña, unha é positiva e outra negativa, porque a positiva é a de ser correr transmisión, ser contacto dos sectores, promover a participación, é dicir, é positivo, é constructivo, pero tamén negativo. Negativo é que decir que tamén temos que darnos conta de que estamos aí dentro e nos temos que diferenciarnos do que fan os demais. Entón, a nosa forma de traballar así xa directamente vai a ser un ataque contra outra oposición. ¿Sí? Que ben te ves en diferido. Queda genial ver que se ponen unas fotos así sobre el fondo negro. Sí, o contraste. Venga, e agora hai de pensar, este é o contexto actual. Ahora ven unha eventual moción de censura, é dicir, imaginademos que Democracia Sana e o PSOE acordan levar unha moción de censura. Cal vai a ser a posición do Índice Común perante ese contexto? Seguimos así ou variamos a nosa práctica aí dentro? Claro, pero hay más que Porque es una pregunta. ¿Qué pasa? Solo me puedo venir acá. Arquero, chao. Yo digo que sí. Que Jacome hace lo posible sí, pacta con el diablo. Y el PSOE y el PP también lo ven con Hacen de esta forma. Siempre me provoca de UPC. Mucho sí. Sí. Podemos conceder una presentación. ¿Y la pintura? Ahora que interesa que participen cando máis xente mellor, non? O que pasa que o mellor año seguinte Pero despois, despois cando veña a seguinte mesa facemos o mesmo. Me quedan dos. Y un repoleo. Ah, non. Si aquí quieren, te propongo. Digo, esta parte suprimimos y que quede para o debate máis conjunto. para despois. Para unha nota en conjunto de todos os grupos, porque ahora vai ir outro grupo, vai decir unha cosa diferente, vai ir outro. E depois facemos un prefundido final. Esa es la última, ¿no? ¿Sí? Esa es la última de cada factor. Estamos. Mira que estemos simpáticos. É bonito. Eu aí saberá sobre todo Sabe. Hacemos la lista como el PP. Veña. Veña. ¡Ánimo! Pues eso, imaginemos que a moción de censura vai variante e temos que manter a mesma filosofía de oposición que tiñamos antes ou temos la que variar, porque o contexto obviamente aí dentro vai a variar. Eu creo que es una cosa muy difícil, pero En calquera caso, bueno.
decir que eu creo que non vos centrades tanto, bueno, sí, tamén, non? En apoiar ou non apoiar unha hipotética moción de censura, porque ainda así, chegado o momento, haberá unha asamblea concreta para ese tema. Pero bueno, Isto que está, por suposto que está a moción de censura feita xa. Está gobernando Jaca. Vamos a deixar. Mira, chicos, que nos quedan 5 minutos. Claro, pero olvídate, o sea, vivimos un caso de o ideal, a realidade e unha posible realidade de todos. Unha realidade de todos. Presentas una moción de censura. Tiene que ser de todos. Tiene que ser de todos. Yo pienso que tienes al grupo institucional que debe poner es que el Concello pensar no hacer apoyar la moción de censura o no apoyarla por una cuestión de gobernarnos, no, sino por la cuestión de que si es una cosa que si trabajan bien o no trabajan bien. Explícame. No porque, como tú sabes, no porque se sea de PP está todo mal, o porque se sea de PSOE está todo bien. No. Cuestiones que ellos, que son los que están dentro y saben la cuestión, tengo confianza en que ellos pueden decidir por sí solos. Para mí es así. Lo que decidan son los que están ahí y los que están trabajando. ¿Confiaría en ellos o en la decisión de ellos? Están demostrando que saben trabajar, que están haciendo las cosas bien y todo. No sé, no quiero una responsabilidad de él, no. Si él toma una decisión que para mí sería contraria, no va a decir perfecto, no. Eso para mí no es confianza. La confianza es como una democracia. Pero que sea una democracia, tengo que aceptarlo. Eso es mi opinión, no. Confío en él, la decisión de él es para si apoyar o no apoyar, creo que son los mayores. Sí, eso como tal decidiríamos lo finalmente en la asamblea, pero ¿cuál sería tu posicionamiento? ¿Cuál sería la postura respecto a ser PSOE e Democracia Ourensá están gobernando? Darías agora unha liña de oposición ou ahora non estaría así sair. Non sei. a ver como pasa que non te entendí, ias por aí. Pasa que costame máis Darías traballar. un prazo para saber que liña política van seguir. María del Estudio, a ver cómo presentan Carlos, cambia de cambia de decisión. y daría Ponemos música. había que leer cosas, enviar, No te estarías aquí ahora no me salía por toda a mi decisión. En hipotético caso, que traballaría a ver, lo que ha pasado antes, evidentemente, es suficientemente genérico para que no algo sí creo personalmente que iba a cambiar mucho la idea. ¿Por qué? Porque evidentemente si es conmigo que vaya a dejar el peso del gobierno, eso se puede convertir en un
Falamos con el móvil, que si no, de verdad. Estamos usando y outra cousa. Eso, que pode ser un auténtico tiempo. Entón, eu creo que esa situación a nós, si nos ten que fazer cambiar un pouco, a ver, nos vai a eu creo que nos favorecería. Por qué? Porque aí sí lle levamos unha ventaxa moi grande en cuanto a preparación, estudio dos temas e tal. Entón, eu creo que nos faría unha oposición, o sea, nos poderíamos fazer unha oposición moito máis facilmente que co PP. Entón, a mellor, pois sí habría que cambiar algún tipo de plantexamentos, pero eu creo que o fondo da cuestión iba a ser moi similar a que, evidentemente, hai que deixar ese margen de tempo a ver que fan realmente. Pero vamos, a mí me dá a sensación de que en 4 meses poden estar escornándose entre eles mismos, PSOE, Democracia, escornándose e facéndose unha auténtica... Entón, a ver, eu creo que nós temos que mirar sempre, en cualquier situación, ser sempre constructivo, sempre. Que pasa? Que eu creo que esa coalición vai ser moi complicado de ser constructivos. No sentido de... Ser constructivos pode significar... Destruir e facer reformas, iso que está facendo. Efectivamente. Entonces, a ver, volvendo ao que estaba dicindo, o que dixemos antes para min é válido, sea cual sea a situación, o sea, o que dixen, yo que se pensou así, para min é válido en cualquier situación, pero evidentemente, unha vez que haxe ese cambio, as formas de leválo a cabo probablemente teñan que cambiar. E a nosa actuación teña que ser de outra maneira. O mellor vamos a ter que ser máis agresivos en determinados discursos, porque que nos van a obligar a ser máis agresivos en determinados discursos. O sea, porque se ves que estás facendo algo que é aberrante, non podes ir, ai, que mal hace. Entonces, claro, o oponente do goberno sí cambia. Que van a cambiar tamén as formas. Vemos como funciona Jácome na oposición, pero eu pensar como pode ser gobernante. É un auténtico dictador, o cual sí poden cambiar as formas, pero non o fondo. Bueno, ya que me pisó do circo utilizando un término. Nada, en principio, isto practicar a política ficción non é a miña forte. Eu creo que non serán as condicións para que Jácome vai a ser alcalde na Parque de Ourense. Agora ben, no momento que se volvera louca xente e Jácome por alcalde, eu supoño que nós cando nos preparamos ese programa, estuvemos 12 meses aí traballando como CAS, algúns barallábamos que Jácome podría ser alcalde, non que fora cambiar para nada o que nós temos que facer no Concello, non? O sea, se hubiera salido Jácome de alcalde, pode pasar, que ten 8 concelleiros, non é coña? E estaríamos falando do mismo, que poden cambiar as formas, pero vai ser unha consecuencia, non? O sea, que decía Mavi, van cambiar porque tamén van a cambiar as formas de traballar no Concello, vai ser aquello alegría e cachondeo. Entón, nos teríamos que adaptar, pero, bueno, no fondo, teríamos que seguir na nosa línea, non? Nos estamos aquí isto tacho de valores, tal, pues seguir respetándonos e seguir facendo o noso traballo. Qual é a realidade agora? Que estamos un pouco asustados de que se poida dar o caso de que haya unha moción de censura. Eu creo que vendo esta realidade, o mellor que temos que poñer o foco de atención e intentar que isto non se produzca, non? Empezar a desenmascarar a Jácome, empezar a desenmascarar a PSOE e levar, de momento, nos próximos 4 ou 5 meses era, creo que, unha labor fundamental para nós. Que non teña ese apoio social Jácome, no caso de que se poden deixar que non nos encontremos que Ourense inteiro sigue pensando aquilo de que, bueno, que Jácome polo menos dice as cousas e tal, está aí fiscalizando. Non, eso hai que cortalo. Jácome non fiscaliza unha mierda no Concello, se ven os gráficos. Jácome non construye unha mierda, pois o mellor é o momento agora, antes de que suceda, de sacar eso ao foco, de poñernos a desmontar a Jácome, eso é traballado. Desmontando a Jácome. Desmontando a Jácome, é o que toca, non despois tirarnos dos pelos de que hostia, que o Concello se convertiu nun circo e agora que facemos, agora igual o que digamos, xa non vai haber pleno, porque como non son vinculantes, Jácome é capaz de non
organizar plenos. ¿Para qué? Para estar os cargos. E outro día dixen no WhatsApp de coordinación. O pleno do outro día non sei se é como un pleno normal e corrente como os demais, o extraordinario todo da reformación. Pero sendo así, un pleno nos costa, non sei, que 4, 5.000 euros os vecinos de Ourense. En salarios non se pagan salarios ese día. Non se pagan. Non, en salarios non, costa, pois, na luz do local. Sí, os plenos extraordinarios non se cobran. Me agrada saber eso. Si por arriba, cada vez que vai ao banco me pintar 20 aí, se me dan 5.000 pavos, que podían ir en contenedores enterrados. Bueno, aquí es muy bonito, ¿sabes? Nada, falta 3 minutos. Eu como sempre, a mí sobra, eu como son moi breve, que vai a facer falta máis. Eu simplemente, nada máis, decir que estou de acordo con os compañeros, evidentemente, estamos no suposto de que Jaco, de ser democracia universal e defensor, están gobernando, entonces xa non seríamos a oposición da oposición, xa seríamos a oposición do goberno, mas a oposición do goberno. Aí xa estaríamos bien. Entonces, me refiero que a nosa política, eu penso que debe... eu vou repetir o que decir, que son compañeros que ustedes, a nos beneficiaríamos. E nós tenemos que seguir exactamente independentemente de quen goberne, seguir a nosa estrategia, a nosa política. Porque a nós eso vai nos beneficiar un montón. A xente vai se dar conta de que nós somos que non vamos a entrar nesa xente. E a xente que mira a ciudadanía, mira a seriedade da xente que está no Concello tamén, e saber que somos unha xente que non entra nesa xente. Nada máis. Bueno, eu sei que non é un sitio de debate, non, pero xa me chirriou un pouco cando antes o dixo Mavi e me chirriou ahora cando dixo Felipe. A nós non nos beneficia que faga pensar de vai desde o planteamento de que somos veciños, cidadanos, non sei que nos perjudica, igual que o resto. Nos pode beneficiar como partido, entón estamos falando de outra cosa. Temos actitudes partidistas que tanto rejeitamos, non pode ser eso, desterremos as actitudes partidistas. Bueno, seguimos, que quedan 2 minutos e ainda non falaron os dous compas. Dale. Bueno, vamos a seguir. Chicos, que le toca a Alejandro. Yo creo que lo que suscribimos antes para el PP vale perfectamente para la democracia cristiana, más para el PSOE, porque nosotros somos la alternativa a algo establecido. Y lo que hay que incidir, eso hay que pensarlo ya a dentro de 4 años, es que si también nos ponemos en la postura del no, que no es la que se pretende, sino que hay que razonar cada uno de los planteamientos, sobre nuestra velocidad y demás, vamos a tener después, de cara a una posibilidad de que consigamos ser esa alternativa, de que a lo mejor necesitemos apoyo y otras fuerzas. Si estamos en el no, cuando lleguemos a la posibilidad de gobernar, te van a decir no, o te van a poner unas condiciones repudiantes, con lo cual tenemos que ser hoja de ruta, coherentes, remarcar muy bien lo de Jacome es muy fácil de demostrar las contradicciones y la falta de sustento que tiene en lo que propone. Con lo cual, no sé si incluso buscar los latiguillos en las intervenciones que tengan diciendo una cosa que al cabo de 6 meses es lo contrario, y miren que recuerde usted, señor Jacome, y recuerde usted, señor Jesús, y recuerde usted lo que dijo y lo que ha hecho, porque eso la gente al final sí que se queda, y a forma de repetir, eso por un lado, más hoja de ruta, los problemas fundamentales, lo que se decía, los más, AVE, Peugeot, presupuestos y las cosas que están surgiendo del día a día, que son fundamentales. Hubo aquí un caso muy concreto, y yo creo que era muy importante para una ciudadanía que creo que fue el PSOE el que trajo la propuesta de meter unas en la carretera para que no hubiese eso dentro del programa seguro que vamos a encontrar el caso para eso. El PSOE utiliza un momento puntual, una cosa concreta que seguramente que de repente se lo dejaron, estaba ya hace mucho tiempo solicitándose y lo utiliza muy bien contra eso. Y eso es muy interesante que nosotros aprendamos de ese tipo de
no de estrategia, de utilización del momento concreto y de la casuística concreta. Porque en esos aspectos, no quiero decir ganas votos, es que la gente se da cuenta de que, hostia, no es una tontería, para mí es importante. A lo mejor en el conjunto de la sociedad es una cosa menos, pero para mí es importante. Si ven que tú estás en la oposición, realmente no puedes estar haciendo tu proyecto, pero que las cosas, aunque sean mínimas, estás pendiente, ganas muchísimo. Y al final, eso va a ser el boca oreja de que, coño, esta gente está ahí. Creo que es básico. Tener claro una coherencia en todo el discurso para que no te puedan venir ellos en la contradicción y buscarles ellos las puertas, porque están constantemente en contradicciones y en decir que son muy participativos y que no son lo de antes, pero haciendo lo de siempre. Somos alternativas, ¿no? Eu vou redundar no mesmo, xa que non che cabe nada máis. A ver, en conclusión, empezamos falando de que ese común non gobernará nunca neste escenario 2, digamos, porque, entre outras cousas, que xa que non se dixo aquí, hai un código de goberno e está aprobado de que non gobernaríamos. Porfa, estamos... A ver, eso. Empezamos falando de que o ese común non gobernará porque neste contexto, porque o código de gobernanza non existe. E porque entendemos que ese non foi o noso compromiso. É importante que, chegando a este contexto 2, a lectura que dará o Grupo de Traballo Institucional, porque conocerá o que acontece dentro, e a esa decisión habrá que ler a proposta alternativa que se nos presente, porque non haberá unha proposta concreta, non? Aquí é unha proposta concreta. Pase o que pase, a nosa posición será a de apuntalar a oposición que estamos facendo, é dicir, manter, digamos, o contexto que tiñamos que sexa constructiva, porque non somos a verdadeira alternativa a este tipo de goberno, porque representamos novas formas e non sabemos se este contexto 2 terá novas formas ou simplemente cambiarán as cadeiras. Temos que distinguir o que contaba Carla, o beneficio que este contexto 2 pode dar a nivel de partido, a nivel partidista, e a nivel de cidade. Como nós traballamos sempre en positivo, posicionámonos aquí, e por moito que este contexto sexa favorable, entendemos que é negativo para a cidade. A este novo contexto adaptaríamos, ben sexa co que chegue, pero con independencia, mantendo a folla de ruta propia que falábamos anteriormente. A día de hoxe temos que anticiparnos e centrar todo o noso traballo en desenmascarar os intereses que hai detrás desta moción de censura, que en realidade non é un interese de propoñer unha alternativa de goberno e unha nova estrategia para a cidade e un novo futuro para a cidade, como se reflexa a día de hoxe nas súas actuacións, nas gráficas, senón o único que interesa é o cambio de cadeiras e de poder. O Grupo Común non cree que isto sexa o correcto e, polo tanto, fará oposición o tempo que siga esta situación do goberno, pero se esta situación mantense, terá que manter a situación de facer oposición da oposición para desenmascarar este xogo. E no caso de que o contexto vaya para diante, pois, para a oposición do goberno, se cadra con todavía máis forza coa que estaba facendo antes. Por último, é moi importante manter esa folla de ruta e os nosos propios tempos para incidir nas contradiccións que esta alternativa tería e intentando distinguir, non sei se o pillei ben, Alejandro, intentando distinguir entre os dous papeles de Democracia Ourensana e do PSOE. Por qué? Porque no futuro, dentro de 4 anos, pode ser eventualmente que necesitemos apoio, ¿no? Entonces, habrá que modular o discurso ou habrá que modular o grado de virulencia, digamos, si é contra os dous, si é contra un solo, si é... Exactamente. En base a este punto. ¿Sí? 10 minutos de descanso. Oye, eso vai a beneficiar, ainda que non lo queramos. Non beneficiar.
Eso no es una manera de ver como ellos se parten, que son organizados que están viendo siempre un poco para eso te lo voy a repetir. A base de repetir las palabras, sí. 4 años son para repetir una cosa. Que pueda llegar a la tradición, que quiero ver y después de que sea como, ¿te acuerdas de este que Dios fue al otro? Y después la composición, 15 segundos, 15 segundos. Sí, y siempre porque yo creo que viene eso en lo antes de lanzar cosas, donde vas a conseguir llegar a los medios, todo esto está muy bien, pero claro, llega. Usar esta clave. Si no vamos a funcionar con simplemente trayéndole como que lo mismo, mira. No, y lo mismo puede ver. ¿Sabes qué pasa? Que eso no puede defender eso. No puede defender una constitución. No. En mí se defende. Eso se lleva en redes, comunicación y un foro. Y después llorar. Se ve que los chavales aquí está. Por eso digo yo, no para el lugar. Incluir ciertos temas que son claves en la ciudad, independientemente de lo que es un TLP esta semana, ha salido este tema y que trabajar en Asia, me trae una de las propuestas. Sí, pero eso es lo que es eso funciona, se lo puede tomar con otras formas y con otras. Igual. Eu mandei os resultados. 3-0. 1X, X2. Digo que mandei os resultados o que fixemos foi, digamos, pensar facer este esquema. Debe ser unha institución ideal e despois principio de realidade, no contexto actual, no contexto 1 e no contexto 2. Teníamos pensado seguir, unha vez que eles fixeran eso, sin que non nada, ler as nosas propostas e facer un refundido final entre o seu, o noso e as emendas. Pero como non dá tempo e como vai haber un grupo agora, esa nosa parte para o final, necesitamos un momento de refundido. Nos temos refundido, pero non refundido cas emendas, solo refundido das mesas. Claro, porque as emendas es que non vais a tener para tomar de decisións que necesitan. Pero refundido que saia de aquí, con las 2 a mañana. Non é bonito. É que nós como temos unha cita mañana, non viene a mañana nas y eso va a entonces un proyecto Aquí guay. Está guay. Está guay. Chupéme que tiene unha tiza xa, Chupéme unha. Dentro de... Ya no sé mucho por Cuando vaya pasando... Allí
É igual, pero o chico, o peor que pode pasar é o titular. O grupo municipal se queda sin colocado. Pues sí, porque es mío, pero espera, hay alguna tienda y después si todo esto para poner en todos los papeles
¿Quién está ahí? ¿Quién está ahí? Y puedes grabar a quien quieras. Grabas a él. Pasa que no sé si ves. ¿Quieres grabar? Pues toma, colle tú. Pero así a tapas, tienes que coger por aquí, porque esto graba por diante. Así das ordenador. Puedes dar para allí también, para allí para atrás. Y de ahí por ti ves lo que grabas. Te ve a ti. Ahora me grabas a mí. Mira. Mira. O chan, mira, vamos a grabar un chan. Tienes que doblar así. Este é o meu pé, ves? A ver o teu pé. Pon o pé para diante, así. Así, así. Pero, ahí está. Ledicia. Ledicia, sí, chámame Ledios, muchos amigos. Debajo de la mesa. Muy bien. ¿Qué cenamos? Sí. Puedo grabar a papá. Puedes gravar a papá, o que pasa é que non te podes mover moito. O que tens que facer é mover a man así. Ves a papá aí? ¿Dónde está? Es este, ¿no? Es divertido. Así, sabes lo que pasa? Grabas a quen tes detrás e miras a xente que tes detrás e esa xente non sabe que estás mirando. Te das conta? Puedes grabar la calle, mira, así que... A ver, grabar. ¡Ay! ¡Ay, qué susto! Esa. Parece a mí. Ay, qué fea, quita, quita. Aquel de allá atrás. Aquel. No, ¿dónde está? Voy a probar tú. ¿Quién está allá atrás? Tú, dice. Es que yo no sé. Sí, que sabes, que estás grabando. Ah, ¿y quién es aquel? ¿Quién es aquel que está allí detrás? Papá. ¡Ah, ahí es papá! Papá, te estamos grabando. Sí, le damos fuerte. Así que no ve marearse. ¡Ay, que me caen! Entonces te gusta, ¿eh? ¡Qué divertido! Y mira, si quieres grabar acá, a rúa, mira, facemos así. Y vemos que entra por la puerta. ¿Por qué se vaya ella?
¿A dónde se va? A ver. Te grabo. Te voy a grabar. A ver. A ver si podemos poner más grande, creo que no. Ok. Así, esto es todo grande que podemos coger. Esta es la tele. A ver, graba debaixo da mesa, a ver que hai debaixo da mesa. Tufa, está encargado los artículos de opinión, está con gripe. Entonces, Vale, bueno, cando poda, non hai. se espabila, mira, Hola, hola chicas. Papá, graba tú, ¿qué vídeo? Cando poda que o suba, tú único avísame cando saibas, nada, porque así bueno, xa podo. por eso, sabes que voy a salir contigo. Alexandra, ¿pero qué estás haciendo? Con joystick este. Viches? Gravamos xa debaixo da mesa, gravamos para atrás, gravamos todo. Esto é transparencia. Pensa yo este chico, non este chico enfadas, non yo deixamos. No, non me enfado nada, pobrecito. O teu papel agora é de decir sí. Pero agora témolo que colocar no ordenador. Vale, para gravar a reunión, sí. Así. Y entón, ahora si no se cae. Martiño. Ahora esta mesa rota para... ¿Quieres cambiar ahora o sí? No, seguinte. Queres marchar un de vos para institucional para mí? Eu vou a rotar unha vez tamén, nada máis. Vou a quedarme... Quen ven aquí? A ver se me interesa. El público. Bueno, pois rota agora, eu rota agora. Te das conta que a lei non se move por concepto, senón que se move por xente. Que non se move por concepto, senón que se marca, senón por xente. Igual me interesa a opinión. A ver quen ven, a mí non me está así que non me interesa. Vale, vou rotar agora e na seguinte volta. Deixo a cámara por aí. Quédate tú. Si quieres rodar, o mellor queda aquí, e non como na seguinte vou rotar el. Volves ti. Se podemos rotar, a dinámica da mesma vai ser exactamente igual, cando se quede. Claro, que vaya unha estructura e outra institucional. Claro, sí, aquí vai ser exactamente o mesmo. Era por anotar. Bueno, vamos a ver, sen problema. Pero todos vamos a mirar as fotos que dan, rondadas. Despois cogemos así. ¿Están anotando en el ordenador? No. Digo, pues se lo meto en el ordenador. ¿Qué vídeo está aquí al final? Y aquí tenemos un dos pares para la hostia. Joder, exactamente. No, porque estoy preguntando por algo. ¿Si quieres comer? Sí, sí. ¿Pero qué? Rollo bocata, ¿no? Empanadas o así. No, en toda casa. Bueno, chicos, una hora, ¿vale? Vale, venga, va, Vamos a ver. Estamos. Charlie. Así, si quieres un cómico, pero hay que pagarlo, ¿sabes? Tú dices que no, ¿quieres comer? Sí, parte del día. ¿Qué quieres comer? Todo día.
Venga, Octavio, no distorsiones. Vale. Comentamos como é a dinámica desta mesa. É institucional e o tema é fixeron os nosos coordinadores que teníamos que prepararnos como 3 preguntas. Unha pregunta é que debe ser Ourense en común nas institucións, é dicir, presentamos as eleccións, temos a representación que temos, a que sexa, é dicir, é unha situación ideal, non é a que temos a día de hoxe. A real é a seguinte, é dicir, Ourense en común que debe ser nas institucións, goberne ou non goberne. O segundo punto é o principio de realidade, é dicir, a situación que temos agora e con 2 contextos diferentes. O contexto número 1, que é gobernar o Partido Popular e nós na oposición, ou o probable contexto 2, que é unha moción de censura, que gobernen Democracia Sana e o PSOE en coalición. A idea era que a proposta institucional non a coñecedes, entón a idea era que primeiro vos aquí aportarades as vosas ideas, a posteriori institucional vos comentaría a súa proposta desde dentro e facer un refundido final entre as vosas propostas, as institucionales e as enmendas. Que pasa? Que como non dá tempo, porque ao final isto faise moi longo, pensamos que cada mesa faga este primeiro punto e este segundo punto e despois, en común, o que é máis moito mellor, todos os grupos facemos o refundido vale. Entón, a primeira pregunta é que debe ser Ourense en común nas institucións. É o ideal. Imaginademos que volver a haber eleccións e volvemos a diseñar todo, agora coa perspectiva da experiencia que temos, cambiaríamos algo ou deseñamos igual. É dicir, da igual, oposición que goberno, que o que se mantemos a mesma filosofía, non a mantemos. E non vos decimos nada nin do que dixo outro grupo, obviamente, nin o que decimos nós para non distorsionarse. Quedamos por aquí, Robert, quedamos así. E tempos limitados, senón vais nos 5 minutos por persona. Eu non sei, o traballo real do que estades facendo institucional chegame un xeito moi explícito a través dos comunicados, e iso é algo que sigo fielmente, os comunicados aos medios, digamos que é a esencia do traballo que estades facendo. Baixo o meu punto de vista, creo que se está facendo moi ben, tendo en conta que hai dos concelleiros, tendo en conta que acabades de chegar aí, que entendo que non hai unha experiencia institucional ningún de vos hacedes. Creo que o que está facendo está feito, non sei se é o ideal ou non, pero desde logo aproximase ao ideal. Facedelo con honestidade, facedelo con un afán transformador, cometedes erros, cada un fará o da súa personalidade, habrá persoas que non pasou o mesmo ano, é dicir, non toda a vida, nin decir, non, decir, que debe ser? Non, que somos nós. Non, pero que debe ser algo así. Porque como non sei exactamente, ou non conocer desde dentro a realidade, non podo atreverme a decir que é. Eu creo que debe ser algo así, algo fiscalizador, sobre todo, a política institucional que facemos nós, é dicir, non podemos gobernar. Non, hostia, si apretamos e non nos entregamos a ningún afán de gobernar, porque sí, se o objetivo non é gobernar, se o objetivo é fiscalizar, que creo que é o gran objetivo, incluso estando no propio goberno, autofiscalizar, pode estar cometendo erros. Entón, eu creo que iso está facendo ben, tendo as capacidades que hai, non? Creo que iso é o ideal, non sei se é o ideal, pero desde logo debe ser algo así, fiscalizar, auditar, en definitiva, coñecer que é o que está facendo, exercer presión, que se sintan observados, que sepan que non poden facer o que lles dá, e 3 persoas, creo que está facendo ben. Agora, o que sí, ver como se intrinca eso con institucional, non? Desa maneira, darlle a capacidade que nas enmendas que facía Charlie iban moi encaminhadas, parecían ideales, no tema de estructura, de darlle logo a posibilidade dun xeito operativo, pero que non se perda a perspectiva de que a cidadanía, se non quere participar, é problema de nós, seremos nós os que vimos aquí, pero que a cidadanía sea
exerza esa fiscalización, coñezca e participe dese traballo institucional, que non se peche institucional, que non queda illado, porque, lóxicamente, tende a eso, non? Dado que pasa o traballo e por operatividade necesita ese marxen de confianza que supoño que tende todos nós, pode tamén pecharse, non? Somos poucos, para que non tomase peligro, pois velar por esa outra parte institucional de que sirva como apertura, non? É dicir, necesidades da xente, pasa a institucional, non? E logo volve a institucional, unha vez que fiscaliza, provoca unha reacción no goberno, etc. Non sei, eu creo que está ben, que trae imperfeccións, pero que co tempo, se aguantamos, que van ir salindo froitos, non? O outro día, cando me dixestes un matadoiro, a min, bueno, cheume de alegría e sabes, eso é o rol, non? Ver o que teñen feito e desmontarlo, non? Agora, por exemplo, en vivenda pode estar aí surgido outro tema, non? Xa se fala do rollo de a capacidade de fiscalizar toda a concesión de vivenda social e tal. Claro, dá traballo, pero vos podedes chegar a Vido, pedirnos axuda a nós, levar unha mesa, agora está aí, a necesidade pode subir naquele momento, e logo, os que partimos nesa mesa, si temos capacidade, sabemos como, ampliar, a ver onde podemos chegar, para ver que están facendo con a vivenda social, para ver como funcionamos aquí ali, combinando con outras plataformas, e todo este tema. Funcionaron, non sei, non sei que decir. Veña, Miguel. No, tú non vales, non podes falar. Si non... Si non vales, tú non vales. Bueno, non, porque xa está na outra proposta, el fala posterior, a proposta de institucional aquí. Porque nós temos que se Miguel fala, Miguel vai vos meter a visión que nós temos aí dentro e vos vai a deturpar por completo, porque é unha visión completamente viciada, a del, como a miña, como a de él. Bueno, eu opino que está facendo moi ben, momentos de hacer a pelota, eu somos de boas plenos, desde fai muchísimos anos teño ollos e oídos, entonces vexo o que están facendo vos, ao contrario que fan outros, non? Pero tamén vexo que a veces boto de menos que tedes un campo de traballo feito cando anduvestes polos barrios, que foi moi bo, e que igual vai sendo tamén hora de que non sei o que estás facendo agora nos barrios, non sei, teño oído que andades por aí outra vez, pero que empecedes a levar algunha moción concreta de temas comuns de algún barrio, non? Algunha moción que a xente dos barrios igual se vades por aí outra vez, volveremos a falar de prioridades que ten o barrio e que mellor se acorda de os barrios. Porque así é verdad que sigue vindo mocións que son auténticas chulinadas, como dice Miguel moitas veces, son de risa porque algúns deben pensar que están en la aldea, deben estar en un concello como o Orense, non? Con respecto por dos pueblos. Tedes unha limitación, que tedes tres, pero é dicir, vos facedes unha posición para min tan diferente que outros con 8 e 10 non a fixeron. Vos vexo que estades ao lado dos vecinos, e coste que o dixen, porque moita xente sabe, eu non vos votei porque tiña comprometido o meu voto. E cumprí a palabra. Hoxe non o votaría, tamén o saben, non? Entonces, me alegro que chegara un aire tan bo, tan diferente ao Concello, despois de tantos anos, vendo que hai xente que de verdade non ten a mínima categoría para ser concejal dese Concello, de información, pero sobre todo non teñen palabra, porque eu teño unha hemeroteca de fai muchísimos anos dos plenos de Ourense e hai unhas contencións tan grandes cando gobernan e cando están en oposición que a mí, desde logo, eu a esa xente non a votaría en puto vida. Seguir nese camiño que o meu apoio va a estar. E por eso estuve aquí para apoiar. Sei que vai vir un tempo difícil porque penso que a moción de censura vai haber, pero ser no outro punto, non? E aí xa a cousa vai ser moi diferente. O sea, é o primeiro, non? Sí, é a situación ideal, claro, olvidamos incluso de nós aí dentro, é a situación ideal de Ourense como organización,
nunha institución. Neste caso falamos do Concello, pero podría ser tamén outra. É dicir, que é o que ten que ser un nexo común dentro dunha institución? Ten que ser un partido que fiscalice, ten que ser un partido, un observatorio, ten que promover a participación, pues, Bueno, pues eso, eu creo, primeiro é o sea, que realmente sexa unha pata dun proxecto máis amplo, non? O sea, que si que haya todo o rato esa parte de ser parte dun proxecto máis amplo o sea, a pata institucional dun proxecto máis amplo social e político, non? Dentro desa parte, pues eso, a participar, o sea, que un pouco que estamos dicindo, non? Que se promova a participación, o sea, que sexa un exemplo de facer as cousas de outra maneira para sempre, non? A participación, os mecanismos de control, para esa fiscalización, tanto da xestión como do propio funcionamento, non? Despois, pues esa parte de ser un proxecto das cuestións máis locais, pues eso, as cousas concretas dos barrios, para que sí que sea como un proxecto que leve a cabo cousas concretas que cambien a realidade concreta da vida da xente, nos seus necesidades máis cotidianas ou máis propias do tal, pero que logo teña tamén un trasfondo máis transformador, non? Porque hai veces, un pouco que falamos en institucional, que hai moitas veces que a xente non ten demandas porque tampouco pues non ten ese, o sea, ampliar un pouco as demandas da xente, non? O sea, como ser vehículo para que a xente sexa máis exigente no que pode ser un municipio, que lle poden aportar, o tema dos bens comuns, entonces, o sea, ten esa parte moi política, o sea, moi de, pues eso, que sepa, que sea na institución a capacidade de aportar esa parte máis amplia o sea, que pretenda transformar o Concello, non? O municipio en base a outros principios máis ambiciosos. E logo unha parte que eu creo, por exemplo, que o que se vai facer ca moción do TIP, estas cousas, non? Que poda ser incluso vincularse con cousas non só locais, non? Sino que cousas que ao final afectan ao Concello de Ourense, o Concello de Vigo, pero de Valencia, o sea, cousas, pues eso, que son que se toman decisións que se toman no outro ámbito, pero que ao final tamén condicionan a vida no Concello, pero tamén a vida da xente, non só porque sean cuestións do Concello, non? Un pouco eso, o sea, o tema da participación, creo que nese sentido tamén se está facendo bastante ben o que dices, solo co tema da pouca representación que hai, o que se está facendo, é claro, se tuveras a posibilidade de goberno, pues tens moitas máis posibilidades de eso, de facer cousas así máis transformadoras, máis claro, pero no momento. E bueno, un pouco que tampouco me quero repetir moito máis, porque un montón de cousas están aí, o de auditar, participar, Ok, seguinte. Vale, a ver, el institucional, en común está pensado, lo veo yo como herramienta de cambio. ¿Cómo se puede cambiar las cosas estando en un grupo dentro de la institución? Sobre todo en la posición en la que estamos de minoría, aunque bueno, sería de alguna manera aplicable a lo otro, sí, pero bueno, me remito a la labor de oposición a minoría como herramienta de cambio. A ver, hay dos posibilidades, según veo yo, dos líneas que en principio son excluyentes una de la otra, pero en realidad estamos haciendo y se debería reforzar, creo, las dos. Una línea es cómo cambiamos las cosas, que en realidad se ha hecho así desde el 15M. Se denunciaban cosas, ¿no? Esta denuncia de las cosas trataba de poner temas sobre la mesa de los que no se hablaba, ¿no? La dictadura de los mercados, el tema de la deuda, el tema de los desahucios, son cosas que estaban escondidas y se han sacado sobre la mesa. El ponerlo sobre la mesa es una labor efectivamente de fiscalización, ¿no? Es decir, ustedes no estáis cambiando nada de esto, iros para que cambiemos las cosas, ¿no? Pero en realidad eso sí ha tenido un efecto, un cierto efecto. Pues mayor sensibilidad pública, con lo cual
ya los programas de las últimas elecciones de todos los partidos hablaban más que si está, ya hay medidas, o sea, está cambiando el otro, ¿no? Dentro de la institución, esa labor, la estoy haciendo en parte, es esa labor constructiva, ¿no? Que hace el en común, de proponer cosas bien hechas. ¿Qué pasa? Porque el PP se copia, me lo decía Miguel, es que la de participación, la de la participación me llama para que le cueste cosas y después las copian y dicen que son de ellos, ¿no? Y las hacen a su manera. Lo que estamos cambiando realmente, un poco, pero en el fondo van sus políticas de siempre, ¿no? Pero sí están cambiando un poco. Vamos 15 minutos. ¿Eso es lo que queremos? Hombre, a ver, si cambiáramos las políticas del PP y el PSOE, ya, como decíamos en campaña, nos quitamos de medio porque no hacemos falta. Pero ya hemos logrado cambiar las políticas que se hacen, ¿no? ¿Lo conseguiremos? No, pero algo va cambiando. La influencia y la presión ciudadana hace que algo se cambie, ¿no? Y si bien que propongáis una mesa que ellos no iban a proponer y digan que sí y ahora la vendan como suya, la mesa de movilidad, por ejemplo, pues bueno, en cierta manera una putada, pero de alguna manera se ha hecho una mesa, porque creo que pretendían también, ¿no? Y la política en realidad también es eso. Y como no somos personalistas ni de apuntarnos al tato tampoco, porque queremos cambiar las cosas, bueno, es una herramienta que no va a conseguir el cambio total, pero se va a conseguir. O sea, por un lado es, si dentro somos capaces de cambiar los otros, eso se hace construyendo y colaborando con ellos, y que en cierta manera colaborar con el mal. En cierta manera es colaborar con el mal, ¿no? La otra estrategia podría ser, no, vamos a la contra, que no nos copien nada, lo que vamos a por ellos de cuello para quitarlos de aquí y ponernos nosotros, y entonces nosotros, que lo tenemos más claro, sí haremos las cosas más positivamente. Son las dos estrategias posibles. En realidad yo creo que estamos haciendo una cosa que es intentar unir las dos, y me parece lo más inteligente, ¿no? Es decir, por un lado, aportar, definiendo bien en qué campos queremos aportar, ¿vale? Y en cuáles no. Ahí tenemos que definir muy bien estratégicamente en qué aportamos, en qué les aportamos y en qué no les aportamos. Dónde podemos sacar algo de ellos y dónde no. La movilidad, pues, coño, es importante, lo de la mesa de movilidad. Pero mira, por ejemplo, todo el tema de... Pero hay cosas que sí me parece bien construir, como estamos haciendo. Hay que aportarles cosas, aunque después las vendan como suyas, pero hay cosas que no tenemos que guardar en la mano. Y pongo un ejemplo para que sirva de explicación. Por ejemplo, con el tema de las auditorías de la deuda, de esto, lo otro. Nosotros llevamos el programa a auditar todas las cuentas municipales. El PP también lo llevaba en su programa y no lo va a hacer, obviamente, porque en cuanto estos niños han propuesto la fiscalización de los contratos municipales, han dicho que no, lo llevaba ahí en el programa. Vale, pero nosotros tenemos que proponer una auditoría de las cuentas para que se haga a su manera. No, porque yo creo que no, porque si el Concello ahora mismo hace una auditoría, lo va a hacer ellos a su manera, y cuando nosotros queramos hacer una en el futuro, pues no, es que eso ya se hizo pero mal. No, esa carta nos la guardamos para que cuando la hagamos lo hagamos bien. Sin embargo, una mesa de movilidad es una cosa que sí es fácil de que se haga y de la cual puedan salir cosas, ¿no? Lo que quiero decir, que aportemos, pero miremos bien en qué es estratégico en la aportación y qué no. Y dónde vamos a favor de construir y dónde vamos meramente a fiscalizar. Porque esa es la otra pata, es la de la fiscalización, ¿no? Es decir, por un lado, construimos, ayudamos a construir, somos pedagógicos incluso con ellos, y por otro lado, ejercemos una labor de crítica brutal sobre lo que están haciendo, sobre lo que están haciendo mal, ¿vale? Obviamente, el ser pedagógico es apoyar y es reconocer tanto errores propios como lo bueno que hagan los otros. Es decir, si queremos diferenciar y cambiar la manera de hacer política, hay que imponer normas de respeto, de aceptación y de decir, ¿ustedes habéis hecho bien esto? Si hay que decirlo, se dice. Ahora, también tenemos que tener cuidado porque después sale el alcalde diciendo en la tele que Orense en Común le ha hablado poco menos que dice eso, ¿no? Entonces, sí, eso también, todo hay que hacerlo, pero de una manera. Entonces, Orense Común aplaude. Bueno, pero eso es la regla, mejor hablamos. Por un lado, pedagogía y construcción, pero por otro lado, la fiscalización. Porque la fiscalización también provoca cambios en ellos. El echar a la ciudadanía entera o denunciar algo, o echárselo encima, fuerza también cambios por su parte, ¿no? Entonces, y fuerza que en un futuro, si lo han hecho bien, se caigan y lleguemos nosotros, quien sea, ¿no? Entonces veo esas dos vías, ¿no? Y eso en cuanto a la labor dentro de la institución. En cuanto a la imagen que hay que dar hacia afuera, desde institucional, me parece que es lo mismo. Por un lado, hay que hacer una pedagogía a la población, que creo que se está haciendo, porque en cada noticia que sale de la región, etcétera, la pequeña acotación de lo que hizo Orense en Común, que viene al final
en el artículo siempre, y Ourense Común dice tal, se está haciendo bien, porque siempre es algo que tiene sentido común lo que se dice, es algo que tal, ¿no? Y eso es teoría al fin y al cabo, ¿no? Pero no dejar de fiscalizar también, de hacer esta crítica de los comunicados cada vez que meten con la pata o hacen una cosa que venden como muy buena y muy mala, ¿no? Yo ahí incluso diría que tendríamos que fomentar un poco más, si fuera posible que nuestros concejales escribieran artículos que se publicaran en la prensa. Esa vía me parecería interesantísima, ¿sabes? Que cotidianamente saliera algún artículo de alguno de estos 3 niños para, porque eso es pedagogía pura de la ciudadanía, ¿sabes? Bueno, te pasaste un juego, pero... Sí, aparte, más bien el como tema eres uno. más curtos... Nada, vamos, pues échalo frente, sí. Sí. Vale, pues ahora rematas que eres Bastida. Ourense Común as institucións, e quixera como ideal que Ourense Común as institucións fora máis Ourense Común. Entendo que Ourense Común, a súa potencia, a súa cuestión é que non é un partido político e, por lo tanto, dar esa imaxe de que non é un partido político. Independentemente de darlle voz aos que non a teñen, desde o Concello de querer transformar o mundo, actuar localmente pero para transformar o mundo, non cuestións meramente pedestres de municipalistas da Farola ou da Ceira e tal, que hai cousas que hai que resolver, que é unha cuestión práctica que sabemos, pero a voz nosa tamén é de transformación do mundo, desde o local. Queremos transformar o mundo. Ese é sendo o que dichar. Pero eu quería centrarme máis na cuestión de ser máis Ourense Común. Para iso non debemos caer en que a xente teña a nosa imaxe de que somos un partido político. Por tanto, temos o rechazo da participación e vemos os problemas que temos de participación. En ese sentido, non debemos estar na cuestión institucional nominalizada, liderada, é dicir, debe ser colectiva. Debe ser Ourense Común, independentemente das persoas que ali estén. E, por lo tanto, si debe haber un recambio que está nas nosas mans, independentemente do xogo institucional e dos partidos de 4 anos, nos podemos cambiar. Eses cambios para mí son positivos. A parte, estamos quitando tensións, estamos facendo que participe máis xente. E me explico. Si temos 4 anos, 3 postos nesa institución, 3 por ano son 12 persoas que terían que estar traballando codo con codo porque saben que logo esas outras 2 persoas hai o recambio. Entón, xa están a traballar con esas 3 persoas e esas outras 3, e máis o colectivo tamén, porque é un diferente entre institucional. Aí las temos que centrarnos, efectivamente, pero vamos á inteligencia colectiva. E iso é moi importante porque se daría unha visión de que non hai cadenas, de que non hai loitas por cadenas. E iso tamén é moi importante desde a cuestión institucional. E, por tanto, o discurso que ali volcamos é tamén a visión global do colectivo, independentemente das persoas que estén, que podemos valorar que fagan mellor ou peor, pero que non valora. O meu veciño de arriba, tal, o fago eu, tío, o outro. Entón, o recambio sempre é bo, porque ese é o colectivo. Non nos importa, é un traballo no que estamos todos implicados. Entón, distribuir, repartir esa carga de traballo, ese é bo, baixo o meu punto de vista. Baixo o meu punto de vista. Eso deberíamos, xa que estamos nun repensar, deberíamoslo valorar. E daríamos unha visión, ben, e estes que ven o fan igual, mellor, o peor, da igual, e o outro, porque está por detrás, é o importante. Ourense Común. Vale, pois a nivel de Ourense Común nas institucións, eu collería un pouco a idea que comentaba Sarli ao final, que é o tema da pedagogía, que eu creo que é moi importante, por un lado, non únicamente pedagogía de cara ao interior, senón pedagogía de cara ao exterior, á cidadanía, non? Como facer que a cidadanía cada vez participe máis e se este dentro dun movimento como Ourense Común,
totalmente amplo e que poida incorporarse cos seus ideais e coas súas propostas, non? Entonces, eso, ao final, non se chega únicamente dentro do Concello, senón fai falta esa pata institucional que falábamos antes no outro grupo, pero tamén unha certa relación, non? Que todas as mocións que se levan no Concello teñen esa repercusión ou esas manifestacións dentro da ciudadanía, non? Como pode ser a campaña contra o tipo ou demais, e que exista unha certa transmisión, non? Que non únicamente nos quedemos en presentar mocións que son necesarias, pero que non teñen ese respaldo, non? Que o mellor moitas veces fai falta visibilizar porque é necesario ese respaldo e evidenciar o mellor certas realidades que o mellor non se coñecen antes, non? E esa relación ten que ser como moi fluida e que se xa como algo bastante evidente, non? Porque senón ao final o que se pode convertir en algo visto desde fora certamente pechado, que non é o propósito, non? E que pode, como tamén cada vez, facer máis esa visión que vemos negativa de partido político tradicional e demais, non? Entón, como poder superar eso a través de facelo de outra maneira, non? Evidenciar eso. E despois, por un lado, no tema de traballo constructivo frente a traballo de crítica, tamén é necesario ambos. Sobre todo o constructivo en temas xerais e que nos permitan ir pouco a pouco introducindo o discurso, pero tamén sen desperdiciar o tema de crítica, porque ao final criticar, se o noso discurso está sendo apropiado e utilizado de outra maneira, non nos sirve para nada, senón, ao final están mudando, pero non é o que nos decimos, non? Están utilizando as nosas palabras, pero non está como queremos usar. Entonces, evidencialo e decir, mira, pois, eso que ti comentas, pero non é o que nos propoñemos, que é de outra maneira. Entón, un pouco tamén nesa liña, non? É un pouco esa a nivel ideal. Lo primero, buenos días a todos. Como observador un poco externo de cómo está el tema, creo que enlazando un poco con lo que dice Charlie, la visibilidad de Ourense en Común tiene que, por lo menos desde mi punto de vista, aumentar muchísimo más. Tiene que ser un referente, como lo veo yo, en el que la ciudadanía tenga acceso directo a las instituciones, por lo menos a las orensanas. Entonces, coincidiendo con eso, creo que Ourense Común tiene que convertirse en un altavoz tanto para la gente como con la gente. De Ourense Común tiene que salir, digamos, los principios o directrices ideológicas con los que queremos ir orientando la opinión de la gente, como a la vez ser receptores de las demandas que ellos tengan en lo referente a la cuestión municipal pensada. Por lo menos es como lo veo. Enlazando también contigo de los artículos, es interesante generar dentro de la gente, digamos que una dependencia periódica a ese tipo de artículos, pero incluso dentro de la web de Ourense Común. Generar un discurso a través de ese medio que totalmente gratuito y está totalmente disponible para todos. Y no tanto depender de medios que están en manos de otros poderes que los vamos a tener continuamente en cuenta. Publicar en la región va a ser muy complicado. Nos colamos, bueno, solo cuando hay temas candentes y malos. Y creo que el uso de las redes, aunque no sea mayoritario, sí tiene que servir para ir metiendo brechas en según qué temas y concienciando a la ciudadanía de Ourense en según qué cuestiones, sobre todo ideológicas, porque creo que si queremos un cambio permanente aquí, hay que hacer un cambio ideológico y también cultural. Y creo que ese sí tiene que ser parte del trabajo que se hace de Ourense. No tanto políticas concretas, que también, sino orientando la mentalidad de la gente hacia una nueva forma de ver las cosas y de entender tanto el municipalismo, que sí es una base, pero que el municipalismo nos lleva al siguiente nivel. Que esto es como lo de las piezas de dominó, que tiras una y luego van cayendo las demás. Yo lo entiendo así, si partes de la base, tienes una potencia para generar cambio que puede ir ascendiendo los distintos niveles. Si no tienes una base, el proyecto se va a caer. Por lo menos es mi opinión. Okay. Vale. Ahora toca sintetizar antes de cambiar, pero para que me dedes ok. A ver, hai como unha idea moi consensuada que de Ourense Común é un partido político e non
que este sea un partido político. Foi anunciado por SAF, pero en realidad as intervencións de todos iban nesa línea. Das labores que ten que facer o Eixo Común as institucións, entendemos que hai unha clave que é fiscalizar se non se goberna, porque cando gobernas tamén fiscalizas, pero de unha forma proactiva, digamos, da outra é como a contraria, non? Auditar, control, etc. Pero que pasa? Que para fiscalizar, neste caso, colléndonos na labor de oposición, é necesario moito apoio, digamos, unha capacidade de ter moita xente, moitos medios, non? Para poder chegar aí. Que a día de hoxe non o temos e, polo tanto, necesitamos xente, por eso necesitamos fortalecer a participación, por eso este debe ser un dos objetivos centrais. Por qué? Tanto para o que nos necesitamos como para que eles nos transmitan esa correa de transmisión das súas necesidades para seguir apegados, que en realidad poderíamos relacionar de novo con institucional, e se fixades, baixa de cara ao que é o proxecto, a participación, a pedagogía, como algo transversal. Despois todos, máis ou menos, apuntalastes o tema de que é necesario pagamos o que pagamos, darlle visibilidade, darlle transmitir de cara fora o que está facendo, pero esa visibilidade e esa comunicación non pode depender de persoas, o sea, non pode ir a persoas concretas, sino que ten que ser multivocal, é dicir, ten que ser colectiva, non concentrada, non individual, digo, e ten que ser independente, tanto nos medios de comunicación como na propia xenda, que non se nos marque a xenda desde dentro, sino que esta xenda ten que partir de Ourense Común e en realidad ten que partir deste correa de transmisión do que se pretende conseguir. Ourense Común como institucional non é máis que unha parte moi pequena dun proxecto que debe ser moito máis amplo. Ese proxecto moito máis amplo, neste caso, dende a base do municipalismo, pero ten que ir de cara ao global e permitir tanto que a actividade deste grupo sexa pedagóxica para transmitir no local os problemas que veñen de arriba, porque moitos deses problemas veñen de arriba, problemas que comentaste todo, e que para o cal vedes moi positivo que se fagan campañas concretas, nomeadas a do PIB, pero tamén outras. O objetivo final do Eixo Común ten que ir de cara ao cambio, un cambio relacionado precisamente coa maior potencia de novo partido político, é un cambio total de formas de facer política, por aquí estaba tamén o tema das formas, e ese cambio ten que ser tanto visibilizando esas novas formas como construindo. Problema de construindo, que entramos no tema das analogías, é dicir, que o teu inimigo, digamos, vai se apropiar o teu discurso, vai utilizar o teu discurso para, en certa medida, debilitarte a ti. Porque o Partido Popular vai decir que é participativo, é aberto, transparente, non? Entón, como facemos para manter esta liña constructiva, pero sin que se apropie dese discurso? Bueno, pues con criticismo, intentando sacarle unha estrategia, intentando sacarle as súas contradicións internas, non? E esas contradicións teñen que ir marcadas precisamente no noso antagonismo, é dicir, eles son completamente diferentes a nós, por esto e esto, non? Entonces, bueno, xeramos unha correa, digamos, de empatía constante. E relacionado con esto, as novas formas, os novos liderados, e xa está. ¿Sí? Vale, foto. Vale, pues ahora iré pensando, esto é o formato ideal, vale, e agora vamos a realidade, agora vamos que o Concello de Ourense temos 3 concelleiros, unha persoa de apoio, esta rede, e está gobernando o Partido Popular. O Partido Popular que está neste punto, é dicir, é un novo Partido Popular, que se apropia do meu discurso, que, bueno, que intenta ser diferente, é o novo, eso decíamos o outro día, o Partido Popular de Ourense xa está renovado. Nos guste ou non, é o novo Partido Popular que vai a vir. Porque xa son, bueno, xa xogan con outras áreas, non? E temos un Partido Popular que por analoxía está se apegando a nós e eles teñemos medios para leválo para diante. Eles teñen as capacidades para convocar mesas, teñen os orzamentos para facer actividades, entonces, como debe ser Ourense Común neste contexto? Un contexto de goberno do PP, unha oposición como a que e sin fixarnos na posible moción de censura, porque este é o contexto 2, que é diferente, ese vai a ser os contos, vale? Dentro da organización, ¿cómo serían esas relaciones? ¿Cómo sería con otros colectivos vinculados? Sí.
Empezo eu, entonces. Vale, vale. Se podes conseguir o dinamizador que decir. Vou buscar, a ver. E pensar, collendo un orden de ideas. A mí gustoume muitísimo que dixo Charles, ese falamos da auditoría, a estrategia. Que é moi difícil de percibir esa estrategia, é complicado de pensar. É o que di Martín, están mudando, fan unha idea, adueñanse do discurso. A mutación do círculo ese foi unha obra maestra da comunicación. É dicir, do roubo a súa vez, non apropiarse do círculo de poder, pero hai un cámara na televisión española, porque é o puto cámara que non falla, a realización non te corta, que coche de círculo, e cando sabe unha foto, corta o círculo, e está con unhas cartas monstruosas a razón, non lo viste así, é brutal, e eso falla no cámara. Cerrado, e vexe, os dous colos do círculo, sempre distante, é biótica pura, é brutal que te fai con ese círculo tipo, destroza o discurso, non sei se porque se Contexto, dale. Sí, claro, falaste todo. Sí, eu creo que era la que estaba. Pois, o principio da realidade do PP. Un pouco partindo do tema do ideal, a realidade que nos atopamos é que ao final temos un poder limitado dentro do Concello, dentro do que cabe, a hora de presentar mocións e que se aproben, a hora de toma de decisións. Ao final somos como certamente, por así decirlo, neutrais. Por qué? Porque as nosas mocións únicamente son aprobadas, son apoiadas polo PP ou polo PSOE ou Democracia Ourensana, non? É dicir, que ao final nós mesmos non temos a capacidade, non? Entonces, eso ao final o que nos dá é tamén unha certa ventaxa porque podemos ser máis pedagóxicos a hora de presentar cousas e de evidenciar tamén esas contradicións que víamos antes, non? A realidade que comentamos é que o PP pouco a pouco vai collendo ou aplicando certas das mocións que se presentan, das propostas, pero moitas veces a súa maneira e o seu tempo. É dicir, que non chegamos a poder marcar a senda que queremos. É dicir, non a urxencia ou certos temas chegan e chegan tarde, non? Ou aparecen como certo retraso eso. Entonces, a realidade, eu creo que debes ir na liña que se foi traballando de ir propoñendo cousas, pero a vez tamén ser críticos das cousas que non se levan a cabo, non? Das formas que se levan a cabo moitas veces. E como eso se ve, non? E a ciudadanía o pode evidenciar. Un exemplo é o da moción de reprobación do alcalde, na que a posición é poñer en evidencia o traballo que se está facendo por parte de todos os grupos políticos, non? Que non sigue un pouco os principios que se elevan dende Ourense en Común, nin a forma de facer. A vez, ir traballando en propor como se deberían facer esas cousas, non? Creo que nese traballo que está facendo hai moito avanzado, non? Un pouco ata aí. Desde ese principio de realidade, sabendo as formas cas que temos, cas que xogamos institucionalmente no Concello, pois témolo fácil, non? Respecto da moción de censura, pois é a abstención, non? No, pero a censura despois. Ahora PP. O goberno do PP. Ahora PP goberno. Realidade institucional. Neste momento. Volvendo ao mesmo, as formas que temos, tampouco é importante que as nosas... É importante poder que as nosas mocións e tal se levan adiante, non? Porque as consideran os demais partidos, pero o importante son as mocións que levamos. É a nosa palabra ali. Eso é importante. Teñamos ou non goberno. É o camiño, é como funcionamos. É a visibilidade que damos de cara á ciudadanía. Eso é importante.
é o xogo que debemos facer ahora mesmo respecto das políticas do PP. Eso máis que dicir. Por outro lado, que o PP asumir certo discurso non é tampouco un problema, porque aflorar as contradicións é facilísimo. O que sí é un problema é que a nós se nos poda asimilar a certos funcionamentos xa coñecidos. Eso sí que penso que é máis problema. A outro, non, moi ben. Se o asuman, incluso danos máis xogo que asuman as nosas, danos máis xogo. Por mi parte, mi anterior exposición, si bien era el ideal en un contexto y básicamente creo que es realizable. O sea, lo que explicaba es de ir a la par en la fiscalización, la labor fiscalizadora y la constructiva pedagógica, y que entre ellas se tienden puentes y bucles, obviamente, ¿no? Por eso que decimos, cuando somos constructivos, proponemos algo que el PP toma como propio y lo hace a su manera, estamos siendo constructivos, pero tenemos a la vez que fiscalizar para criticar cómo se apropian de ello y lo deforman, ¿no? Entonces, bueno, construimos, fiscalizamos, es un bucle continuo. Para hacer y diferenciarnos, ¿no? Con todo ello también hablaba yo de diferenciarnos. Diferenciamos en las formas, y a mí me parece muy importante, y sobre todo es que últimamente he estado hablando estuve en Cádiz hablando con determinados políticos, gente con cargos públicos durante muchos años, y me he dado cuenta de una cosa que ya conocía, porque yo trabajo mucho en y tal, pero que se me ha hecho súper patente, ¿no? El político medio, o el discurso político medio, es un discurso del barrio, ¿sabes? No el discurso político que podemos tener nosotros, que puede tener políticos, sino el discurso de un político, es un discurso de barrio. Vemos en las campañas electorales, ¿no? La campaña que tuvimos, como uno decía, no, porque ustedes hiciste esto, no, porque vosotros no sé qué, y tú no sé qué, y tú. O sea, es una política de mierda, de barrio, ¿no? Yo creo que nos debemos de diferenciar mucho de eso, en todo lo posible. Obviamente, en cuanto entras en críticas a estás haciendo esto, no estás haciendo mal, me parece que caes en eso, ¿no? Que caes, pero por eso creo que hay que hacer esa crítica, pero la crítica también de manera constructiva, de manera fina y elegante, que no sea un caer en el barro, ¿no? Porque, bueno, aquí, quien sabemos, tenemos el ejemplo más sensible de lo que es el barro, ¿no? Ponzoñar las cosas y embarrar las cosas. Por ejemplo, aquí, además, que es tremendo, pero es que esa es la línea totalmente opuesta a la que yo creo que debemos de tener. O sea, bueno, si tiene que ser algo digno, algo respetuoso, algo libre, eso es lo que tenemos que poner en ese tiempo. Vale, y por otro lado, diferenciarnos como también. Esta labor pedagógica y la labor fiscalizadora, también llevándolo a la calle también. Me parece importante, ¿no? Aparte de que hagamos cosas en los barrios y tal, sí, con temas puntuales muy importantes, muy relevantes, como este año sobre el PSOE, ahora los presupuestos, y temas como puede ser la vivienda o el empleo, hacer foros en la calle. ¿Vale? El PSOE, por ejemplo, es una herramienta que nos puede servir para acercarnos a cada barrio, decirle a los vecinos, mirad cómo va a quedar vuestro barrio en el PSOE. Es una cosa que sí puede atraer a la gente. Si tú vas a hablar del problema del barrio, igual no viene ni el puto allí. Pero hay temas concretos, cuando tú es un tema concreto yo creo que puedes tener más capacidad de atención. Incluso tienes más capacidad de que colaboren contigo las asociaciones de vecinos y demás. Oye, vamos a hablar en vuestro barrio del PSOE, vamos a llevar toda la información que tenemos desde el ayuntamiento, ¿no? Y, joder, las asociaciones pueden colaborar en traer a más vecinos para que vengan. Bueno, más que nada para no hacer un acto que vengan tres, sino que venga más gente que participe y que lleve a la calle debates que deberían estar en la calle, en la ciudadanía, no solo aquí en el concello, no solo en el edificio municipal. Entonces, el PSOE por cada barrio. Y cuando salgan los presupuestos tendríamos que montar un foro con nuestros concejales en la plaza mayor del concello de Odense, la plaza mayor, para hablar de los presupuestos, para que la ciudadanía se junte
no de los presupuestos, porque es un debate que es importante y se está sustrayendo, se está robando a la ciudadanía. Por nosotros, ¿cómo nos diferenciamos de esto? Nosotros no es que hablemos de participación, nosotros es que montamos en el foro, en la Plaza Mayor, un debate sobre presupuestos. Entonces eso siempre nos puede ir hacernos desmarcarnos un poco también, ¿no? Diferenciarnos y cumplir el objetivo. ¿No? Bueno, esto es un poco, no sé si se repite, ¿vale? Pero un poco en esa parte del contexto que estás de ahora, ¿no? La oposición, yo creo que la verdad se está haciendo bien en el que se están presentando un montón de iniciativas y muy argumentadas, más casi que quieren estar en gobierno, ¿no? Entonces seguir en esta línea de las propuestas creo que igual se puede trabajar mociones y propuestas que unan esa problemática, por ejemplo, Charlie antes nos hablaban de como dos vías, ¿no? La más fiscalizadora y la más constructiva, por decir así, pero también se puede construir en la parte fiscalizadora, o sea, quiero decir que realmente esos catálogos de participación, esos mecanismos de control, ese observatorio del que se hablaba mucho de principio, pues presentar mociones en esa línea. Que luego van adelante no irán porque no van a, pero bueno, por lo menos que como intentes, bueno, pues seguir trabajando el tema de la participación, por ejemplo, con las cosas que se habla de hacerlas en la calle en ciertos debates, o sea, que la institucional salga a la calle, pero que también con la parte de las mociones. Y después en ese sentido, en otro sentido, que el tema es también de los pagos y de cómo tal, y de si el PP se está apropiando o no, yo creo que ahí tenemos que diferenciar, que lo decías en la primera intervención, un poco como dos opciones, ¿no? Aquellas cosas que el hecho de que ahora se hagan, por ejemplo, fue todo el tema de la interesante que el PP se pueda apropiar del discurso antimachista, ¿no? O sea, realmente es que la declaración me parece, o sea, no es la forma de hablar del PP, no lo tienen interiorizado, pero bueno, si a base de que tú lo haces, tras el discurso se incorpora, genial que se incorpore en todos los lados, es lo que nosotros necesitamos. Pero cierto es que hay que saber diferenciar las cosas que son eso, que construyen, y las cosas que a lo mejor luego cierran una puerta porque se da el paso mal dado, ¿no? Porque si tú haces una auditoría de la deuda y la haces mal, bueno, pues ahí tenemos más problemas. Entonces, simplemente diferenciar esas cosas y lo demás creo que está bien. Y por ejemplo, bueno, el otro día, ¿no? El tema de que la alcalde dijera que se sentía más o menos cómodo con Orense Común, ¿no? Pues yo creo que sí que puede ser interesante esa parte de no entrar en el barrio, que pueda reconocer que ciertas cosas de gestión o así no las están haciendo mal. Luego también hace bastante hincapié en las cosas que no están haciendo, porque es verdad que ahora mismo podría estar resuelto el tema de los cortes de agua, o sea, podrían estar resueltos muchas necesidades de Orense que ellos no están asumiendo, o sea, también lo que están dejando de hacer sí que es reprobable, ¿no? Y eso sí que un poco ahí sí que tenemos que meter centrar la atención, que igual que creo que está bien reconocer lo que no está, o sea, no entrar en la descalificación por la descalificación, porque no, sí que hay que ser un poco más crítico que lo que más está haciendo. No de que lo que estén haciendo mal, porque cuando dejar de hacer ciertas cosas o dejar de asumir cosas tal y como ahora mismo se ve en Orense Común, creo que los tres concejales ofrecen estratégicamente una oportunidad muy interesante, porque aunque no son, digamos que, definitorios a la hora de dictar las políticas, ese número le permite tener a ellos una libertad tanto estratégica a la hora de definir su propia agenda, porque tú con esa representación eres libre de decidir qué temas atacar o no, qué presentar o no, qué tienes que apoyar o no. Esa libertad, por ejemplo, un partido como el Partido Socialista no la tiene porque ideológicamente ya está atado por unos planteamientos que lo obligan a ir en cierta dirección. Orense Común no. Orense Común tiene la libertad de elegir aquellos puntos que puedan resultar más beneficiosos para la ciudadanía y ponerlos encima de la mesa, sea conveniente o no. Lo tengan otros partidos en la agenda o no. Eso por un lado. Y por el otro, también vuelve a tener la ventaja de que es libre para definir el nivel de oposición que quiere hacer dentro del Concello.
A ver si me explico. En esta situación, Orense en Común puede optar por una posición neutral, por una oposición blanda o por una oposición dura. Y eso lo puede hacer independientemente de los temas que se traten. Puede coordinar el nivel de oposición al tema que el Partido Popular ponga encima de la mesa. Y sin embargo, las otras formaciones políticas no pueden hacerlo, no están en libertad para ejercer esa opción. Entonces, yo creo que eso es muy explotable y coincido con Charlie en que se tiene que ofrecer a los ciudadanos la visión de que Orense en Común abre su forma de hacer políticas para la ciudadanía. Eso de acercar los temas que están a debate en el Concello a la gente que pueda hacer sus aportaciones y presentarse como la función pedagógica de Orense en Común tiene que estar encima de la mesa, sobre todo si se quiere hacer una opción de gobierno al Partido Popular. O maior enemigo políticamente do Partido Popular, hai que desgastar ao Partido Popular. Hai unha ferramenta tremendamente importante que se avecina agora que se pode manexar, que é o Plan Xeral do Renacimento. Un plan xeral do 2003 feito a base de cacicadas e costalcalquis que mandan en Orense, que son os promotores. Orense non pode propoñer 52.000 viviendas novas no plan xeral. Ben, pois aí hai que meter no norte. E hai que ir aos barrios a explicarlle as cacicadas que lle facían as súas zonas a xente. Digo, barrios distintos do que queremos chamarlle, non? E esa ferramenta se debe empezar a utilizar xa. Non deixar que manexen eles moito máis cousas dos barrios, porque eles teñen células de barrios chamadas a dos de veciños ou como que eles teñen apuntadas desde fai moitos anos. Porque para iso meteron a traballar a 40.000 na Diputación e a 35.000 no Concello. É un dicir, non? E logo, os plenos. Os plenos eu tamén os tendría que utilizar para presentar mocións importantes, tema de vivienda, o tema de dotacións deportivas, o tema de guarderías municipales que non as hai, o tema de bibliotecas, que eso chega de moito a xente. Chega de moita xente, sobre todo aquela que ten que pagar por levar un niño a guardería nun barrio, que é un obrero, que lle costa xa de carallo chegar a citas. Bueno, pois hai que buscar esos mecanismos e iso que Pepín non o vai a facer. Ten que salir por Orense en Común esas iniciativas. E despois outros partidos retrataránse nas votacións. O que decía aí que o compañeiro que manexa ben a rede social é un incompetente, pero meter esas cousas todas que se van pasando, a xente as comenta, e vai se creando un texido, pois a veces incluído de esta moción, pois mira, aquí na zona, é dicir, eu, por exemplo, non entendo que hasta ahora nadie le dará ao pleno o revocar o acuerdo de darlle, porque nos van a dar 1,5 millón de euros do Concello a un club de baloncesto social, non é deportivo. Porque os van a ter que ejecutar o aval, porque non van a generar os recursos o club para pagar os gastos que vai ter na CB. Ojalá non suba. E a Diputación vai dir, pois, cando se debatiu no auditorio, non sei se recordades, que iban os partidos todos ali, eu lle fixe unha pregunta se iban a dar os cartos, e todos dixeron que non, menos o PP. Pois xa igual é o momento de presentar unha moción e ser retractables o PSOE e a democracia orensana para ver se manteñen o que dixeron. É dicir, desgastar o PP, e os outros tamén, porque os outros tamén son enemigos políticos. Pero sobre todo o Partido Popular, vamos. O Partido Popular como se os sentido. Pero é moi importante o plan xeral, eso é moi importante. Lo de estrategia para retratarnos de vez en cuando, sacar temas que sean para retratarnos.
Pero plan xeral, mira, plan xeral é que claro, hai que saber as características. O que dicía o PSOE nas torres da lei da Ponte. Como puxo o particular? Chega o PSOE e as mantén. Pois eu a cambio de nada non creo, As torres de 20 alturas. 20 alturas. Alucinei coa cantidade de ideas boísimas que hai. Cada unha leva un pensamiento, xa non sei o que decir. Pero como me quedara así, cando vou definir o plan, que se surgiu por aí de estructura que é institucional, ya o tema de estrategia. É dicir, o ideal institucional non dista moito da realidade do que están facendo dentro das posibilidades que teñen as persoas que están aí e os que estamos co apoio institucional, porque, por exemplo, dixen, fagamos eses comunicados. Eu dudo moito que esta xente teña capacidade de dedicarse a estudiar un pexón e a redactar un artigo sin ter capacidade literaria concreta. Estamos ordenados en verdad, os diferentes aquí. Sabes? Tamén non só é a realidade institucional, é a nosa propia realidade como parte do Ourense en Común, porque senón pechamos o Ourense en Común o que é institucional. E se queremos facer un novo xeito de política institucional, combinado logo con esa forma que propón Xan, que é tremendamente complicado eso desarrollalo, eu entendo o que quere dicir, é teóricamente óptimo, pero na realidade ofrece xa, según estaba dicindo, cantidad de problemáticas que poden ser destructivas, e que eu non vou dicir que non, pero é un tema, e logo un tema asambleado. Volvendo ao concreto, para atacar o Partido Popular, primeiro, nós non pretendemos gobernar, non é o objetivo é transformar. Por suposto, imos chegar a gobernar, é o máximo nivel de transformación. Pero, inevitablemente están condicionados. Nós estamos nas plataformas, cada vez que surge un tema concreto, ou cada vez que alguén institucional dá un paso fiscalizador que ponga lupa sobre un tema, automáticamente xa os tes hackeados. E se o faz con sinceridade funciona, porque tú non buscas rédito, e por tanto vai a funcionar. E ademais é pedagóxico, porque a xente sabe que tú non persigues o poder. Sabe, e se non sabe, tampouco pasa nada, porque iso é un tema xa que ten que madurar cada un, no seu foro personal. Pero, se salta o tema, poñamos, do matadoiro, que hai un problema aí, eso é pedagóxico. Que estudaron facendo ustedes aí, desde o toitinho hasta o larito? Me entendes? O tema de vivenda, por exemplo. Claro, volvemos a das capacidades. Antes comentaba aí de facer un traballo de investigación. Hostia, claro, o tema é a capacidade para facelo. Claro que había que facelo, como se reparta a vivenda social, etc. Pero agora xa surge inminentemente por o tema dos cortes de servicios, xa surge a necesidade. A nos, outro día, unha familia estaba sin agua durante 15 días, non sei se foi cousanos ou non, pero quedaba por unha semana con coñecemento dos servicios sociales, quedaban sin agua. Está claro, detectase claramente que hai un fallo concreto dos servicios sociales, e non solamente a nivel político. Non solamente a nivel político. Eso xa surge unha necesidade donde podes escoller facer un traballo de investigación que ademais é pedagóxico, que ademais se pode utilizar logo estratégicamente para criticar o Partido Popular, porque ten unha conselleira de servicios sociales e estamos facendo o noso traballo nese técnico. Non? O que pasa é que hai que construir, e ademais, alguén debería logo recoller un artículo, alguén que teña capacidades, non? E conforme ao que decimos, e vertelo nas redes de opinión. Alguén falaba por aí nun boletín. Me entendes? Pero claro, requiere da implicación de todos nós. En este nivel, e mentras tanto, eu creo que non dista moito o ideal do, coas capacidades que temos, da realidade do que se está facendo no Concello. Xa digo, hai imperfeccións, hai estrategias que modificar, etc. Pero creo que é máis un problema noso, dos participantes do Ourense Común, que do propio institucional.
Porque se nós nos implicamos máis dentro, a súa vez, se nos implicamos coa rúa, o que proponía el abrir o do pexonllo dos presupostos, tamén outro detalle. Estou totalmente de acordo con non levar estratégicamente a auditoría. Eu levo meditado sobre eso un mogollón. Claro, totalmente sería imperfecta, mal feita e a aduanería severa. Pero o efecto auditoría, o efecto fiscalizador sobre os presupostos vertendo o traballo na nosa rede é o mesmo contido e non se pode rallar. E abrindo a cidadanía, co debate magistrado, é que debe de ser así, eu creo que xa é inopinable. Dentro do discurso do objetivo do Ourense Común, tendo en conta todo, debería de ser así, é o Concello aberto, que algún día existía, pois eso sería diálogo, que menos que a que a xente, se non quere vir, é o seu problema, porque eso tamén vai chegar un día que inevitablemente ten un eco nas súas mentes, porque é o que se pretende, transformador, é dicir, se eu non participo, non podo querer. Establecer. Síntese para aprobar unha. Na situación actual, temos que xogar unha doble vertente, digamos, ser constructivos dentro da institución, pero ao mesmo tempo ser críticos, precisamente, para que non se nos apropie do discurso, para ter esa estrategia. E temos que ser críticos tanto co goberno, co PP, como coa propia oposición. Lo referido a nosas propostas ali dentro, falamos do carácter vinculante delas, pero en realidade vimos que casi máis importante ao final, está por aquí, a estrategia de comunicación que teñen eses plenos e sacar temas importantes, é dicir, retratar as contradicións do adversario, máis que propostas constructivas ali mesmo, porque a constructivo casi é o resto do tempo e ali é como que máis a estrategia de comunicación, para que queden retratados, falaba do tema de ludoteca, de vivenda, é dicir, cousas que hai grupos que non van levar por incapacidade manifesta, porque non ni sequera o defenden, e outros temas que son contradiccións internas como o tema do podcast. Na correlación de forzas, digamos, que temos dentro da institución a día de hoxe, é unha moi boa oportunidade porque temos independencia suficiente, é dicir, na nosa correlación de forzas non decantamos ni a un lado ni a outro, pois temos a independencia e a liberdade suficiente para ter unha oposición que nos permita definir que grado de oposición queremos facer. Alguén comentaba que o noso inimigo político directamente é o PP, temos que desgastalo a él, pero en realidade tamén, despois decíades que tamén o PSOE e Democracia Orensana, precisamente por das formas. É interesante non caer en inercias de partido, polo tanto, temos que diferenciarnos de un partido político tradicional e para iso é o que decía Robert ao final. É necesario que institucional, digamos, esa como o jinete que vai frenando o barco e que o leve cara onde queira e lle dé a volta que queira e demais. Despois, na situación actual non hai moita diferencia entre o ideal e o real, digo porque agora, cando vexamos o contexto da moción de censura, igual non é así. Igual non é a situación ideal a que nós podemos ir. E moi importante, relacionado co tema da institución, o tema das campañas. Volven a aparecer o tema das campañas, o tema do pexón, o tema da rúa, é dicir, que para eso volve a ser necesario activación, volve a ser necesario participación e para eso volve a ser necesario ter capacidade suficiente como para subir todo esto. ¿Sí? Bueno, pues ahora pensade e xa rematamos contexto número 2, é dicir, moción de censura. Imaginamos que o PSOE e Democracia Orensana chegan a un acordo, presentan unha moción de censura e van a gobernar. Vai a variar en algo a nosa proposta ideal ou a proposta neste contexto, é dicir, Ourense Común vai a seguir sendo constructivo, vai a seguir mantendo esta política ou non. Entendemos que hai que dar un paso máis, que hai que ser máis agresivos, rematando, xa, quedamos un panel e xa rematamos. Vale, 5 minutos, vale. Xa se rematou o tempo. Pois, 2 minutos, Bueno, siento yo,
No, básicamente, decirlo meridianamente claro, dado que en el fondo, no en las formas quizás, pero sí en el fondo y en las formas también, que coño, las políticas a las que nos lleva el PP, lo que se ha visto aquí con el PSOE y lo que se atisba que puede hacer Democracia Valenciana son las mismas. Nuestra labor creo que debería ser idéntica, este uno o este el otro. Es decir, no cambia sustancialmente la cosa. Casi Pero ¿qué es la oposición? Claro. Es lo que me queda a la hora de oposición, porque hay escenarios de que tú puedas Pues no estás poniendo... sumarte a Claro, pero tú has hablado en la situación de que ellos gobiernan. No, o sea, la eventualidad de que hay, él es que te propone, como nos propusieron antes de la Constitución, que nos participáramos de ese gobierno. Ah, participar, hombre. Yo Claro, digo, ante este escenario, es decir, pues aceptamos gobernar, no aceptamos, vamos a oposición. No sé, yo creo que habíamos tomado una decisión muy inteligente, que era no participar en un gobierno como partícipes de concejales y demás, porque nos iban a comer al final. Y sí, en todo caso, negociar nuestra abstención o nuestro voto que sí a cambio de temas de programa. Pero simplemente para lo que es el nombramiento, ¿cómo se llama? La investidura. El resto de labor es oposición. Una oposición constructiva, como estamos diciendo, y fiscalizadora, como tiene que ser. Una cosa leal. Una oposición leal. Pero real. Que no hay más real que hacer las cosas bien hechas y con responsabilidad. Inamovibles. El criterio objetivo. Entonces, no, hombre, pues, coño, si es una oportunidad para meter cosas de programa, sí, pero yo creo que habíamos ya tenido un largo debate sobre el tema de cogobernar y que así en minoría la verdad es que no lo iban a comer, ¿no? Al final, nuestra posibilidad de cambiar cosas ahí era básicamente lo mismo, pero negociado, sí, Vale, ok. Pero porque no sé ahora con qué orden seguimos, si queréis. O cada uno que vaya soltando. Pues sí, eu penso un pouco igual, o sea, que non sei, debería entrar en goberno porque, bueno, é que non, o sea, aunque parezca que o PSOE estaría máis próximo, pues bueno, a veces está bastante claro onde está, non? Entón, eu creo que non, oposición, o sea, que un pouco de lo mismo, o sea, para mí sería o esquema do punto anterior. Claro, pues esa crítica que sí que me quedou un pouco que cando antes decías o da crítica, eu creo que hai que hacer crítica do que fan e do que non se fai, que eso igual non quedou matizado para min antes, porque para min deixar de facer cousas que son necesarias, como pode ser o tema agora dos suministros e moitas outras cousas, esa crítica tamén ten que estar aí, non só limitamos, porque senón parece que a nosa creatividade limita no que se está facendo, nos fiscalizamos, criticamos o que se fai, non, o sea, todo o abanico de cousas que se podían facer, se fai tamén. Entonces, eu manteríame no escenario ese de non goberno, de posición nesas líneas. Porque, o sea, aparte de gobernar, creo que te amarra máis, porque falta un apoio e logo... A ver, pues ahora mismo yo percibo que hay más desventajas que ventajas en llegar a conformar gobierno con ellos, sobre todo en el sentido de que si Onésimo llega a formar gobierno con los otros dos partidos, podría acabar perdiendo la imagen que ahora mismo tiene como formación independiente o de otra política, si lo queremos llamar así. Entonces, y podría llegar a percibirse como un baile más de sillas a la hora de ocupar puestos o optar al poder. Y como tú comentabas, creo que si la dirección es no ir directamente al poder, no puedes entrar en ese poder porque ya digamos que la propia dinámica te asimila y te incluye en ese equipo. Entonces,
si lo que se quiere es seguir manteniendo una dirección independiente y un carácter propio como partido, como formación política dentro del Concello, que debería de mantenerse y si en todo caso llegar a acuerdos programáticos puntuales o propuestas acordadas, votar a ciegos unas formaciones que sabemos cuáles van a ser sus directrices porque ya las han aplicado antes. La opción de democracia universal puede ser todavía peor el remedio que la enfermedad. Por lo menos ese es mi punto de vista. Bueno, este momento, eu penso que sería malo para Orense en Común entrar nun grupo de goberno o que só penso tamén que ese grupo de goberno, se se vai, que penso que se vai a fazer, durará menos de un ano. Non se vai a sostener ese grupo de goberno. Ainda sería máis mal negocio, a negocio entre comillas, para Orense en Común. Coincido con Deus, me estaría facendo o que teño que facer, donde teño que votar a favor, voto a favor, e donde teño que votar en contra, voto en contra. E justificando puntos. Eles van a votar. Pero vexo que vai ser difícil para esos dous entenderse, porque dentro do PSOE non é fácil perdonar que a ti te leven o xulgado que te imputen por denuncia. Iso, se hoxe non vai de acordo, pero se xa. E hai xente con peso aí, dentro do PSOE, dentro do militante, do Pepiño, hai xente que todo peso e que tal se debe hacer. Pero ao final penso que van a fazer porque na oposición a esos dous partidos teñen moito frío. Entonces estará moito frío. Al menos intenso olvidados. Unha vez máis é inopinable. Hai cousas que son inopinables. O escenario é evidente, sabes? Ves, son os tíos acostumbrados a matarse por o extremo da pirámide, non? É o que queren, non é iso. Claro, para o reencuar, establecer a súa propia estructura feudal, se queres, ou un renovado feudal, pero que buscan o poder, e nós buscamos o empoderamento, e na concreción. Non o digo como exemplo práctico, da experiencia reciente da semana pasada. Unha familia, unha nena de 7 anos, cobra durante moitos anos unha axuda ao límite. En algún momento a axuda familiar de 213 euros. Os servicios sociales non son capaces de detectar a posibilidade de que se vai a quedar sus suministros. E cobran por eso. O sea, é increíble. Pero logo, cando actúa a maquinaria toda institucional da Xunta de Galicia do Concello, para que sirve? Para, si, despois preocupanse de que a menor, 7 anos, estén atendida. En que dirección se ocupan deso? Única e exclusivamente para ejercer presión sobre ela. Porque non buscan empoderar a esa familia. Tanto é así que esta familia deixou de acudir a outra asamblea por medo, porque eles saben moi ben que se poden ponderar. Que era a nosa obsesión. Cada grau que cae nese colectivo é repetímolo por activa e por pasiva. Temos un debate día tras outro. Cada persona que está aí, sabes, é unha auténtica bomba de reloxería co poder. Los temen a muerte, que estén organizados. Eso é un empoderamento. Cada vez que está unha persona ali, é dicir, xa neste caso, non conta para nadie, non conta nin para as propias institucións, nin por institucións sociales, non conta, sencillamente non conta, solo conta cando molesta. Aí conta, cando se empodera. E nós non buscamos, precisamente, por eso non debemos apoiar unha moción de censura, nós non buscamos ese poder, non é o noso objetivo. O noso objetivo é transformador desde abaixo, empoderar ao maior número posible de persoas con moitísimo traballo e tempo, porque iso non é para mañá, iso é un debate constante, con multiplicidade de ideas e múltiples implicacións, non vale con chegar aquí e teorizar, cada un ten que dedicar un grau da súa vida o que poda, non ten por que ser, non estamos competindo, cada un o que poda, eu hoxe podo fazer isto, para axudar a alimentar o mundo. Os principios que ten, que xa falamos, están máis que definidos. Entonces non cabe unha moción de censura, sería enturbiarnos con unha xente tan corrupta como o PP ou máis,
Se non é dun xeito, é o do outro, se non é por acción directa, é por omisión, na fiscalización e na contundencia a hora de actuar contra eles. Entón, mezclarnos con eles directamente, sí, programa. Fagan ustedes propostas concretas, nos diremos ya estas que sí, as que non. E si, ao fin de contas, estamos conseguindo nós marcar a senda, estamos conseguindo gobernar. De feito, eu creo que estamos gobernando nós, ahora mismo, e coa pouca capacidade que temos, estamos condicionando absolutamente o discurso político do concello. Tanto é así que se utilizamos estes momentos estratégicos, non, cando xurden problemas concretos. Agora, por exemplo, o tema de Viacua do efecto complementos e todas. A gerente de Viacua concerta unha cita con colectivos para ese tratamento, que tamén chamou a Levi. É dicir, xa está a oferta do enfrentamento servida. É dicir, se Viacua ten un comportamento exquisito no trato para darlle de alta a unha cidadana de Ourense o agua, por pura estrategia conveniente, nós non partillamos a súa maneira de privatizar o servicio, pero podemos enfrentar. Hai que crear o escenario para enfrentar a Viacua, que é a que suministra a agua, coa concelleira dos servicios sociales, deixala tranquila, terlle preparada a xogada e decir, a ver se nega, usted leva 8 meses gobernando, como lle pasa isto aos seus vecinos? Comprendo que lle decimos. E aí é un escenario, claro, non sei como hai cartellarios exactamente, pero o momento, bum, está aí. E como eso, moitas outras ocasións que virán vindo con temas concretos, o que decides do que son, do que nos está facendo, pero eses momentos, de logo, hai que fazer un esforzo e hai que aproveitarlos. Entonces, non, gobernar desde fora, gobernar desde fora, sin duda. Outro sería repetir o que dixeron neste lado. Estamos reunidos desde Sí, eu estou de acordo un pouco neso, onde non entrar no goberno e despois ver que se pode incorporar no programa, un pouco máis. Si non, nin tan siquiera rentabilizar mínimamente. Non. Por outro lado, antes era a pregunta, queremos gobernar as institucións capitalistas? Esa é outra pregunta. É posible. ¿Quién vota un partido político, te recuerdo? ¿Quién? ¿Quién vota un partido político? No somos un partido político. Colectivo montado. Claro, colectivo, chapamos. No, somos seres humanos como especie que somos políticos. Na súa evolución somos políticos. Non quero ser pedante, somos políticos. Outra cousa é partido. É partido. Eu rechazo o partido, non a política. Non entregues mi debate, eu creo que estades de acordo con os meus. Se me deixas que eu non tuve no meu... Se me deixas como especie, non somos capaces de sobrevivir individualmente, sino colectivamente. Isto marca a propia mención da especie. Por tanto, somos políticos. Eu quero cambiar a miña vida para transformar o mundo. Non hai outra forma de facelo. E, por lo tanto, o meu inimigo non é o PP, nin é o que vota o PP, porque eu preciso do meu veciño que vota o PP de que cambie tamén a súa vida para transformar o mundo. E falo de transformar o mundo para que ninguén morra de fame, para que ninguén morra de sed, para que todo o mundo... É unha cuestión materialista. O ser humano como especie vive nunha saula xa. E isto, por o avance tecnolóxico tan acelerado, o estamos vendo cada vez máis saula. En tempos non sería como tanto, incluso se consideraba o mundo como un infinito que había que conquistar. O sería unha saula. É unha saula, e, por lo tanto, é unha cuestión materialista nese aspecto. E iso hai que repartir. E hai que xestionar. A ecoloxía xa é un factor importantísimo na civilización. Por lo tanto, non, pero quero contextualizar. E, por lo tanto, non debemos facer ni entrar nesas cuestións políticas de un enfrentamento político, porque caeríamos no mesmo. Non somos políticos, efectivamente, pero non un partido político. Eu non estou aquí como partido político, estou como un ser humano. E, por lo tanto, non quero gobernar os demais. Nin que me gobernar. Hai que transformar. Non sei, o camiño é o que vai decidir. É o que vai decidir o camiño que andamos. O rizoma que creemos. E temos que facelo todo, temos que contar co PP. E cos fascistas teñen que deixar de ser fascistas. Cos machistas e os que matan as mulleres teñen que deixar de facelo. Os eliminamos. Ou teñen que cambiar a súa vida como temos que cambiar.
Eso é o santo. Ese é o concepto, eu estou de acordo. O sea, está aí a tomar a realidade Quero está aí cambiar. marcado. Mire, quero cambiar. O objetivo non é ter poder, Non é ter poder, non é, a mí non é. A ver, non me interesa. Todo así, que sei. Estou de acordo. O concepto de partido non estou de acordo. A ver, contexto, durante este contexto 2, de que o que soy unha persona que leva para dentro un grupo de censura, no en ningún momento entramos a gobernar con eles, tiramos do debate que xa se deu no pasado, no Código de Bo Goberno, estaba reflexado que non participaríamos do goberno, e que no caso de apoiar, o sea, a nosa orientación do voto, por decirlo así, antes a moción de censura, irá ligada a propostas concretas, de transformación concretas, e aí, bueno, pues, o seu momento de tomar nuestra decisión. A labor de oposición ante ese novo escenario será de, bueno, a mesma que no contexto anterior, es decir, mantemos esa forma de facer oposición. E o argumentario, digamos, porque aquí foi a inversa, aquí chegaste a primeira conclusión e tú haces o argumentario. Pero bueno, o argumentario desto un pouco é porque decía Robert que na pirámide de PP, PSOE e Cervesana pretenden subir como balanzas, nos pretendemos quedarnos abaixo e o noso objetivo real non é gobernar, de chegar aquí, sino que transformar a parte de abaixo, digamos, o que decía ahora xa, si o objetivo é transformar a realidade, por lo tanto, só traballaremos en materias concretas de cambio para poder quizá un debate o de gobernar ou non que deixamos para cando teñamos posibilidades reais de gobernarnos Se visualice o noso concepto. Bueno, levantamos. Unha maravilla. Agora todo. Este solo punto no para. Hay líneas como tú. Claro, bueno, después el tema es quitar las cosas. Bueno, hubo una estructura. Hubo una estructura. Solo queda esto. Oye, no gana un solo queda esto. No te tengo. A ver, pero
A ver qué tal la conclusión. Esa de los debates, pero bueno, quítame los superhéroes. Bueno, yo... Ahora tocarme na outra, non? Vamos a la tercera. Non ci vai a aiutare, un mese fai una fatta mai sforzo. ¿Qué facemos? Y entón quedome aquí, facendo esta Volvo para aquí. Quedo finalizando. Falta xente.
¿Dónde está esa entrevista? Ay, qué guapo será el mi grupo. Mi grupo es el más guapo de todos. Mi grupo es el más guapo de todos. Vivimos dimensiones. Dale, aceptamos. Sí, necesitamos. Nos necesitamos. Si no, simplemente estoy en plano. Se puede llamar. Bueno, vou movendo a cámara, veña, según faledes. Bueno, pues non pensamos agora de ser un pouco de máis tempo para falar, incluso antes de comenzamos falando, digamos, rotando e tal, pero bueno, sendo un grupo así tan pequeno que veis, de a máis ve a falar e a conversar. Institucional, dúas preguntas básicas. Comenzamos co ideal que temos na mente para o grupo de institucional. Que o que esperamos que o que sería o ideal, o alcanzado, ou non alcanzado, pero iso lo argumentar. E depois a pasaremos a segunda parte, que é a realidade, o día a día. O contexto 1 sería que fai institucional fronte ao PP, como opositora de oposición do PP, que é o grupo de goberno do Concello, e que pasaría, o contexto número 2, no caso de haber unha moción de censura, é que Democracia Cristiana, previsiblemente, Carraco, na posición de alcalde de PSOE, gobernara. É dicir, se podemos ser capaces de que nesta parte facer unha estrategia política, marcar unha estrategia política, e se esa mesma estrategia a levaríamos a la caso de haber unha moción de censura, pode ser que sí, ou pode ser que cambiáramos de parecer. Cal é a estrategia política que debe ser ideal de institución? Ese é o punto de partida. Sí, de feito, por apuntar algo, cando o pensamos no inicio, cando nos marcamos como iba a ser o grupo institucional, falábamos de o grupo institucional, entendíamos exclusivamente gobernando. Todo eso mudou e agora non falamos do grupo institucional, cal é o ideal que queremos do grupo institucional. Logo falamos dos contextos, primeiro, como que queremos que sexa o grupo institucional, as 3 concelleiras máis asesora. Que queremos que sexa? Que falta que aguantes. É que así vou movendo, porque senón non vos estou ya. Logo aguanto. Por empezar, vamos, dúas ideas só. Eu o que quero que se sea o que é, o sea, realmente se pode facer moito máis, pero ten que ser un alto-falante, non? No que se pensa na asamblea ou no que se pensa na realidade ourensá, o sea, realmente tedes que facer iso, o sea, ir como a piñón fijo, o sea, temos un programa, temos unhas propostas e elevalas, facer mocións, alguna nos aprobarán. E senón, é unha maneira de mudar as formas de facer política, non seguir con noso. O sea, tende a parte da oposición que nos tocou estar, non? Eu creo que se está facendo ben as cousas. O sea, creo que non hai moito máis que facer, o sea, que es que realmente, o sea, desde institucional quizás podamos facer máis, pero desde institucional creo que se está dando todo, non? Non sei como... Non, teria que apuntar, porque é a visión da sociedade que nos chega, un pouco máis, cando está a situación ahora non. No, perdón. Eu teño unha dúbida que nunca me atrevín a preguntar. Simplemente institucional, as relacións cos outros partidos políticos son fluidas. É dicir, aparte da escenificación que pode haber nun pleno,
Supoño que coa xente do PP hai conversacións normais ou non. Bueno, eu, ademais, o sea, eu podo contestar agora, Sí, sí. pero non sería o que nos tocase agora. Pero se tú quisieras Eu que quería apuntar dentro do teu ideal, ter conversas fluidas co resto de forzas políticas, por exemplo, pues debería lo decir agora, non? O que estamos facendo agora, se queres que te conteste, co tema das conversas, bueno, decir, eu creo que non hai conversas fluidas. Non hai conversas fluidas. Isto non quere dicir que veña unha conselleira de outro grupo e eu lle diga, non quero saber nada de ti, non me falles, non. Pero non hai, digamos, que depende do que definamos como conversas fluidas, non? Pero non... Pero, por exemplo, unha cousa moi sinxela da que se falaba outro día cando foi a reprobación, non? Que decía Martiño de que se estaban introducindo nas cláusulas dos novos contratos, pois as cláusulas sociais. Claro, para chegar a eso, hai unha negociación co equipo de goberno, é dicir, que eu quería chegar a eso, quería chegar a esa parte do Ourense en Común que incide directamente cos outros partidos para negociar estas cousas. É negocio, é negocio, é negocio. Non negociamos nada, ata agora, nada máis que modificación de crédito ou algo de negociación. Nós presentamos unha moción e nunca imos previamente a alguén. Mirade, imos presentar esta moción, como a ves así? Tú como lle manterías? Como podemos conseguir que salga adiante esta moción? Pois eso quería que... Bueno, pois eso é o que hai que apuntar, porque por agora, corríxeme, pero non o estamos facendo. Sí, certo, pero por exemplo, de forma institucional, eu vería a parte dos plenos e das mocións ese traballo máis visible de cara á cidadanía, pero despois para mí hai un traballo importantísimo por parte das tres concelleiras que é as xuntas de área. En as xuntas de área se recollen moitas das cousas que a cidadanía chega de boca a boca, ou ben porque as percibimos mediante os medios de comunicación, e aí sí que hai, algo menos, eu diría, desde o meu punto de vista, que hai unha aparente conversación, unha apariencia de conversación, e falo un pouco de memoria porque eu non asisto a xuntas de área, pero que, bueno, que se nos escoita. Eu creo que non, eu non estou tan de acordo, non, porque nas xuntas de área nunca se debate, prácticamente nunca, nin se fai propostas, únicamente se requiere. Non sei se Martín e Miguel mellor levan outra dinámica, pero nas xuntas de área que eu estou, simplemente é unha estación de requerimento, de preguntas ao goberno. Quero saber que está pasando co camiño escolar, e te explicas. Quero que me traias o contrato de concesión de axuda a domicilio, e te traen. É máis unha estación de requerimentos e de preguntas, máis unha estación de propostas. Sí, pero non tanto, digo, non tanto como dentro da xunta de área, sino respostando a Marcos con esa relación que hai con os outros grupos. É dicir, hai algo de conversa, sí, aparentemente pode decirse que hai algo de conversa en algúns puntos, e dependendo tamén da temática, dependendo tamén do concelleiro, dependendo do concelleiro do grupo da oposición, que o mellor teña, sí, como vimos falando, exactamente, que teña máis apertura mental que outro, pero non parte de nós. Non sei se Marcos va por aí, que se parte de nós esa iniciativa constructiva, no sentido de construir con outros, de chegar a todos con outros, máis que hai algún concelleiro que sí, que ven pola oficina, que nos digo, vou presentar esta moción, a vos que vos parece, pero nunca parte de eso. Claro, refírome, e isto estou influenciado por unha serie de televisión que é Borgen, non? Si existe como tal un manifesto de oposición en temas nas que nos podemos poñer de acordo. E si debería surgir de nós, é unha pregunta que lance aquí. É unha opción que despois se pode debatir. Porque eu vexo positivo. Unha unidade na oposición. Unidade estratégica. Unidade estratégica en cosas moi puntuais. Momentos puntuais, unidade da oposición. A mí me parece, antes non saía un oposición co grupo de goberno, só que oposición. Só que oposición. É que a unidade estratégica é que realmente neste último pleno casi era unha unidade estratégica co PP. Coa nosa abstención era unha unidade estratégica. Depende de como vexas, eu non estou de acordo aí. Bueno, refírome, pero sí que te posicionas, non? No fondo a TVG fixo o corte como que defendía de a xestión de goberno, claro. Depende, cada un como vexa. Esa é a comunicación. Non, pero esa comunicación que sale cara fora, quero decir, que é a comunicación. Entonces, eu pensando en gobernar dentro de 4 anos, dentro de 3 anos, sí que necesitas ter unhos socios estratégicos que van a estar na posición daquelas. É dicir, os vínculos de comunicación de un con os outros
teñen que ser con esa fluidez que ahora vas empezando a xenerar. Agora que estás na oposición e non tes nada que perder, entre comillas, porque tal, sí que podes empezar a xenerar vínculos. Pero para que seguimos na primeira, non? No teu marco ideal Nos gobernando o marco ideal non agora, ou incluso agora. Incluso agora podes, oye, non se quere poñer de acordo de Democracia Ourensana e PSOE porque queren ser os dous alcaldes, non, o alcalde podímoslo nós. E decidimos en esta área e esta área. Sodes tres, pois cada un que colla un área e con eso de máis repartir idealmente, pero que sí que sodes conscientes de que gobernades para a maioría. E a maioría tamén incluye os votantes do PP, é dicir, chegar a facer un goberno tan bo que todo o mundo se sinta representado. Gobernar para todos e para todos, queres dicir? Sí. Porque esa non é unha idea que mellor estea extendida, hai xente que pensa que non, que tenemos que gobernar exclusivamente para os votantes. No, todo o contrario. Tú que queres tú primeiro... Os teus chegado un momento vanche perdonar moitas máis cousas que non che van perdonar os outros. Os teus porque son os teus, entendes? Os teus 5.000 votos vanche chegar a perdonar cousas estando ti no goberno e tío que che interese son os outros 10.000 ou 15.000 que hai por aí que digan, hostia, pues non o fixeron mal. Outra oportunidade. O sea, eso é o que consiste en gobernar. E hasta agora está facendo ben esa parte, non? Porque estades metendo esas cláusulas, estamos, non? Os conceptos, pero estades metendo esas cláusulas, estades facendo unha política constructiva cando nunca nada se fixo así, parecido en Ourense. É un momento mellor no ideal, cando, oye, nos vamos a seguir por esta línea eternamente. Construindo. Equivocaremos, sí, pero no afán de construir. E cando nos equivoquemos e levemos 10 minutos equivocados, seremos capaces de voltar outra vez e tomar outra vía. Non persistir no error. Eu digo eso, unha maneira de tal. Non sei, eso no ideal sería así, gobernar para a maioría, pero a maioría son... Bueno, más que votantes, todas son ciudadanas. O sea, non metes esas votantes... Sí, correo de ciudadanos. Todas son... Son votos. Sí, hombre, sí, pero... Somos un grupo amable. Nos queda un pouco... Aparte de ser un grupo amable, eu non sei, realmente, coñecendo solo dos perfiles de Democracia Ourensana, eu creo que Pablo Prol ben se podía reconducir a ser tío de Ourense. Sí, es un tercero curso. Es otra estrategia. ¿Cómo captar? Dile algo. ¿Cómo poder comunicar? No, refírome que hai moita xente que está en política, pero realmente ou non está definida políticamente. O sea, non ten moi claros os conceptos do que é a equidade e o que é o neoliberalismo. Sí, non, hai moita xente que está aí escuchando, pero eso queda para outro debate. Claro, eso pode dar para outro debate, pero é dicir, realmente Ourense en Común non chegou a ese perfil de xente que realmente se meteu noutros partidos políticos porque non encontraban o mellor esa acción directa que lle prometeu Democracia Ourensana. Non sei, porque esa xente agora só ten perfil político porque son concelleiros igual que vos. Que de aquí as veneiras eleccións poderíamos situarnos a Ourense como alternativa completa e como posible captador de... Sí, no, de ese perfil de votos que se fue a Democracia Ourensana sin ter claro que se foi en Marea. Realmente, é dicir, o perfil de Marea o que temos que manter agora. A ola de Marea, é dicir, con ese perfil de xente que te vota porque... Pero para que te vote, que te ceda o voto temporalmente, tens de que dar certa chicha, non? Certo, ollo, aquí hai unha estructura, aquí hai capacidade de traballo xa temos, está claro, pero vamos a dar un poquinho máis. Capacidade de goberno. Pero eso, o que hai que traballar, non? O que hai que traballar é unha alternativa. As propostas do seu programa, xa, cando chegamos a gobernar, temos claro, non? Sí, un programa mellor de 4 puntos solo, antes o que falabas, 4 ou 5 puntos, nada máis.
Son os contextos. Esta parte de fármacos o ideal de un instituto. O ideal de Ourense común non institucional. Institucional é como futurible. Non, o sea, Ou agora, non se sente, que é o ideal, que debería ser o institucional. Chegar a máis cidadanía, aumento da comunicación para poder ou seguir traballando Ou descubrir, o ideal descubrir, o sea, deixarnos de facer mesas para as ordenanzas e para deixar de facer esas mesas participativas e gastar os esforzos en investigar, algo parecido ao que fixo Miguel no Matadoiro. Investigar todo tipo de causas, de cuestións que non sexan así moi claras, que podan ter un principio de ilícito, que poda haber un principio de corrupción. O mellor esa é a tarefa do grupo institucional. Investigar. Claro, a veces falamos así de xeito en confianza temos que promover unha pequena xornada de portas abertas no Concello, no local do Concello, no local de todas, de unas en común, para o mellor se podíamos obter outra perspectiva do que se falla no sentido de chegan un montón de expedientes, un montón de contratos, de convenios, de sentencias, de derribo, que facemos? Invertimos como criterios, esforzos en toda esa organización para poder facer algo ou ben facemos un algo máis social, máis de achegar a institución á rúa, un pouco vai por aí. O sea, que igual todo. Claro, as mocións Quiere incluir no político. Está el tema de xerar participación, ser fiscalizador puro, digamos, e despois incluir no político, na toma de decisións que podamos. Entón, se pudiéramos facer todo, sería genial, pero non. Pero destructivos como unha crítica. ser fiscalizador fixo Gonzalo na primeira súa legislatura. Ese é o seu perfil. Resultado de 2 a 8. Claro, por eso te digo, esa é unha opción. Pero se está ocupando ese espacio. E consideramos que 8 é o teito que vai chegar porque é destructivo. Ser constructivo é o que ao final che dá a gobernanza. O sea, porque ti ao final ser constructivo ao final colócate nunha situación de que sendo un grupo como pode ser en Ferrol en común, si ti eres constructivo, somos alrededor de ti a maioría en gobernas ti. Porque non vamos a aspirar, ou podemos soñar no ideal a ter os 14 concelleiros dentro de 4 anos e ser tal, pero ti o que podes aspirar é formar coalición dentro de tal, en vez de invertir un pouco as polaridades, ti con 7, o PSOE con 5 e Democracia Ourensana con 5, porque todo o mundo baixou o que sea, bueno, uns guarismos que che permitan a ti gobernar e ti ser proposto para gobernar porque fuches o que construíches. É dicir, xogar esa partida de a futuro de que. Por eso decía o diálogo co PSOE, por exemplo, porque ao final necesitan decir, non, non somos constructivos. Non somos constructivos porque, bueno, dentro de 3 anos non vai haber unha... É o peligro que é que o PP sexa completamente maioría absoluta, porque con este Jesús pode ser que saque os 14, xa non hai máis, non? Pero, en todo caso, si ti tes os 14 sumando, que sexas ti o que gobernas, porque ti fuches o constructivo. E empezar a meter todo eso no noso ideal, todo eso nos nosos principios, que non somos os que construímos, como se fixo na reprobación, porque temos que ser conscientes de que non vamos a chegar a unha maioría absoluta nós. Entón, esa é a... Sí. Sí, yo realmente creo que sí. Sí, porque...
Nos queremos gobernar porque, no fondo, o que queremos é cambiar políticas a longo plazo. E eles non as van cambiar. Eles non van a cambiar políticas a longo plazo porque sempre van a pensar que é moito mellor externalizar un catering que generar que sean unos mini postos de traballo para as nais dos rapaces. Sempre van a pensar que vai ser mellor externalizar porque la economía del coste, pero nós estamos na economía social, nos vínculos sociais, ou polo menos estou eu. Quero dicir con eso que eles meterán a cláusula social no contrato de catering, pero nós estamos convencidos de que o mellor sería outro modelo completamente distinto. E sin gobernarlo non vas poder facer. Sí. Viviremos na cidade e estaremos menos desconformes. Sí, pero seguramente van a tener os votantes, non hai un reflexo dese constructivismo do dense común na rúa para cadar ao fin e ao cabo os votantes. Entón, xa non temos cidadanía, os constructivos, pero non temos posiblemente votantes. Por qué? Porque esas puntos constructivistas que propón o dense común, neste caso, por exemplo, o Partido Popular, quedan no Partido Popular e visibilízanse como un punto positivo, digamos, do Partido Popular. Pero eu te digo, vale, que se leva un delito, pero eu teño unha cidade. Unha cidade vivible, sí. Ou non facemos nada, imos ao saco, quedamos coas propostas que son moi boas, somos destructivos. Eu teño miñas dúbidas, a mí, a verdade, é un pouco de carga. Sí, no, bueno, evidentemente, somos a versión amable e amable. A parte da perspectiva electoral, para cada un resultado bárbaro nas próximas, tamén tenemos que ter a perspectiva social que nos temos. O sea, realmente non nos podemos posicionar aí. Sojándome ese é o seu papel, non é o noso. O sea, eu tampouco quero estar aí, nin quero para as miñas compañeiras que estén aí. Na guerra, na loita, eu quero que construan. Además, se facemos un plan estratégico, o que dicimos, podemos ter 3 anos de oposición e un ano, tira por todas. Falando de unha estrategia política e electoral, seguramente. Pero eu creo que nós non somos así, o sea, non debemos. É que facemos 4 anos tirados ao lixo para ver se 4 anos. Eu creo que temos que aproveitar o tempo. E o pouco que podamos facer é aproveitar. O sea, non creo que se xa traballo tirado ao lixo. Por moito que non teñamos 14, pues tenemos, non sei, 8. Pero creo que ese é o noso papel. E se queremos a calleiros, pues facemos un plan de ataque electoral e unha lobista nos poñemos a investigar e deixamos de propor e os pensamos a ciudadanía. Imos facer isto simplemente por isto, o sea, claramente. Imos facer isto para que vexades, o sea, o traballo que fixemos nas consultas de proposición e o traballo que fixeron eles de aproveitamento. E agora, imos desmascararlos, o sea, explicando además, porque tampouco ten que ser as estrategias políticas ocultas. Primer plano. Tenemos a prensa do noso lado, porque a prensa estará sempre pero foi unha estrategia que funcionou moi ben en Valencia, non? Compromiso, non? Compromiso único foi unha fiscalizadora dos gobernos que tardou 8 anos en chegar a cotas de poder, que nos márgenes vivimos moi rápido, o sea, fai 2 anos isto era impensable prácticamente, ¿no? Pero bueno, quero decir que se hai unha estrategia política, temos que incluir a máis actores. Temos que incluir a esos veciños que están aí arriba do BNG que non saben que van a facer, que teñen agora unha asamblea, é dicir, con cantos actores queres xogar a partida, que se vai a empezar a xogar. Esforzos de traballo, estas cousas, repartidos, non sei, é que é moi complexo. Porque noutras veces se está debatindo se somos partido político ou non somos partido político. Desa, no fondo, tamén é unha... Aquí, como institucional, a vos non vos tratan máis que como a un partido político. Eu creo que sí que se dá a percepción de que o Ourense Común é un partido político, pero despois, incluso de maneira negativa, somos asamblearios. Sí. É dicir, eso todo o mundo o sabe. É dicir, o sabe a prensa, o saben os grupos municipais, e o Ourense Común é un asambleario, e o Ourense Común non se pode saber ben o que pensa porque ainda teñen que facer unha asamblea. Entón, estamos aí, é dicir, estar dentro da institución
métete directamente dentro do marco partido político, pero a nosa aura asamblearia, para ben e para mal, está Sí. Evidentemente, o que pasa que no momento que xa hai un grupo institucional, se de aquí mañá sale unha nota de prensa de que se reforzan os poderes do grupo institucional, evidentemente a prensa seguirá poñendo o asambleario, pero xa será asambleario con matices, non? Porque hai unha organización un pouco máis jerárquica. Con mellor non, evidentemente, a nos ao mellor nos compensa xogar eso, porque tamén estamos no xogo asambleario que... Eu non sou malo. Claro, porque en algún momento, vos podedes ter unha postura que sexa moi boa para pero un xogo, falo dun xogo, decir nos unha cousa, levar a asamblea rechazarvos a asamblea a vosa propostas, é dicir, unha nota de prensa, non sei que, a asamblea tumbou tal, que nun xogo político é tamén moi interesante, é dicir, oye, primeiro tal e cual, pero o pueblo é que máis ordena. Non sei, se queres xogar unha partida política de prometer un apoio á democracia orensana, imagínate, nesa moción de censura da que se fala, ou unha abstención, podes xogar eso e despois na asamblea decir que non. E o mandato da asamblea. Eu xogalo non. Non é, a palabra xogala é... Pero igual que non facelo, digamos, premeditadamente, pero igual que falábamos outro día cando tivemos a asamblea extraordinaria para a reprobación, porque o grupo institucional tiña o seu punto de vista. E eu vi que había outro punto de vista. Eu tiño medo tamén, claro. Eu dixen, sería unha prova de saúde democrática que de repente desta asamblea saíra outra proposta que non é a do grupo institucional. Sí. Pero esto desde un punto de vista de, primeiro, de marketing político, de repente volves a ter 4 portadas ou o que sea. Non digo xestionado, é dicir, con debate ao mellor, debate intenso, e pasan unhas cousas de xente razonable, non de xente irracional, que chegan a unha conclusión e de repente volves a polarizar outra vez todo ao redor de ti. Os números non te dan para ser realmente a chave dun goberno ou non, pero sí que volves a visibilizar o proxecto, sí podes volver a meter, facer ti o discurso, non? Tú crees que podemos facer primarias e que nos vayan mal? Que ves algo desto? Sí, claro, que te tienen que liquidar. No, no fondo eu non quería facer máis primarias que as que houbera ao principio e tal, pero bueno, o que quero decir é que todo isto é estrategia. E se na estrategia política para alcanzar o goberno tens que visibilizarte como unha persona con capacidade de goberno, primeiro, cunha línea coherente e cunha línea coherente con principios, o mellor é necesario xogar ese papel asambleario, como fixo a CUP. A CUP fixo unha superasamblea de 1515 e despois tomaronse decisións estratégicas que nas tiene que tocar. E ao final, tiraron a más, o sea, fixeron unha línea política usando un movimento asambleario. Se nós temos a suficiente capacidade, tamén non podemos facer. É dicir, volves a acelerar o foco en ti. Sí, bueno, pero... Bueno, claro, pero é dicir, pero se a estrategia é gobernar, es que usar as poucas armas que tes. E unha arma, entre comillas, é a asamblea, que pode tomar unha decisión, respaldala, reforzala, matizala. Entonces, eso chega un momento que é moi interesante. Sí, a base da asamblea e na que xogar, sobre todo, creo, estamos divagando de unha maneira, pero non estamos contando... Sí, centra, sí, perdón. Nada, eu aquí que, sobre todo, de cara a medir os tempos, é dicir, é probable que eu poda saber xa o que vai dicir unha asamblea, máis ou menos porque nos coñecemos e porque entendo máis ou menos a liña política e o grupo institucional moitas veces sabe de que vai dicir a asamblea e que ademais moitas veces o grupo institucional van a asamblea xeralmente, o sea, non sei se no 100%, pero casi no 100% dos casos sempre sai a postura do grupo institucional, cando o grupo institucional o decide.
Pero eu creo que, como xogamos a asamblea? A asamblea xogamos de cara a tempo. É dicir, ainda que xogamos cual vai ser a decisión da asamblea, usar, entre comillas, a asamblea, pois para marcarnos os tempos na prensa, os tempos nos espacios de decisión, nos tempos das conversas con outros partidos. Estamos a asamblea aí, ten que falar a los asambleas. Estamos a dicir, é clave para a nosa estrategia política a asamblea. O sea, que ti crees que ao funcionario constitucional debe ser obligado a tomar esas mocións? A asamblea ten que seguir así? No. No. Estou falando de decisións estratégicas. Estou falando de decisións estratégicas. Para mí as mocións non son decisións estratégicas. O que pasa é que aí entramos en debate, que entramos en outras mesas. Eu decía que non, e outros decían que son decisións estratégicas. Entón, claro, eu estou falando de decisións estratégicas, porque son moción de censura, de aprobación, non sei que máis. Esa é a que como que tiene que ser a asamblea máis potente, non sei. AVE, XOM, sí. Vale, vamos a pensar entonces o principio de legalidade, que vou introducir un pouco o primeiro punto. O contexto número 1, que é no que vivimos. Goberna o PP, Ourense Común ten 3 concellerías máis unha asesora, somos os que somos, temos a capacidade que temos e... Varias unha foto, non sei. Somos as que somos, temos a capacidade que temos e agora mesmo a nosa postura co Partido Popular efectivamente é bastante constructiva. Por un lado, porque estamos tendo capacidade de influencia, é dicir, convocase a mesa de mobilidade a toda a Ourense en Común e para nós é positivo que se convoque e que saia variante propostas. O negativo deso é que quen se fai a foto coa mesa de mobilidade é o Partido Popular. Entón, en xeral, o Partido Popular e en xeral nos estamos dando unha visión constructiva do traballo dentro da institución porque ademais creemos que esa é a forma de mostrarnos como alternativa de goberno. Entón, nese contexto agora mesmo expliquei o que estamos facendo, temos que seguir por aí, non, sí, pero con matices, sí, pero ademais facendo isto, falta isto outro, é dicir, contexto goberno PP, un institucional bastante constructivo dentro do que estamos. Como ao final os nosos votos, con isto falo casi co corazón, non? Como os nosos votos ao final non van a cambiar as cousas. Non somos trascendentais. Non somos trascendentais. Eu creo que a este PP e este PP provincial eu xa non lle daría máis cuartelillo. Eu esperaría deste PP. Eu todos os plenos lle diría que ustedes siguen mantendo a un tío con carné, presidente da Diputación, que se dedica a chimpar que se folló a esta. Pero si le ponen a la hija de 14 años también se la follan. Corta. Vosotros non lo pensáis así. Sí, pienso que es un cerdo, un guarro y que es... O sea, me refiero cando este PP perde ese concepto moralético dunha persona de representación, nese momento ou troca aí non hai máis que facer. Non hai máis que facer, é dicir, eu esperaba deste alcalde tan magnánimo, tan con boas palabras, unha condena explícita, mira, non sei aquí nesta institución que é o Concello non toleramos o acoso sexual. E calquer funcionario ou persona que este vinculada laboralmente con este Concello, si ten algún problema de acoso sexual, que veña directamente a min o alcalde, que trataremos de entón, refrenar. vou volver a eso que dixetes de non darse máis cuartelillo ao Partido Popular. En concreto, en que? Eu non penso que primeiro desenmascarar o neoliberalismo no que está, todo que sean subcontratas e tal, e saber esa parte fiscalizadora de si realmente estánse repartindo os cartos as 5 empresas dos coleguitas deles, cerrar ese círculo que non, que xa non máis, porque supoño que o mellor hai un reparto de cartos así, e despois empezar a cambiar as políticas cara a unha educación pública, saúde pública, o que realmente nos pode redefinir como sociedade. A ver, por aí, sí.
O sea, eu creo que cuartelillo non, pero construir hai que construir con eles, eso non queda outra. O que sí é que, igual que eles lanzan mensaxes, esos que se apoderan de para as nosas, e parece que son como a nos cando non son para nada, o sea, eles siguen aí no neoliberalismo, nas FAES, o sea, a favor do TTIP, o sea, realmente as súas políticas son esas, o sea, non hai outra. Pero o que sí que hai que facer é empezar a facer como a eles, empezar a repetir as cousas, o sea, que dixo Martín outro día, por exemplo, es que os do PP saben xestionar, mentira, cochino. Os do PP non saben xestionar. Xestionou a miña casa este señor e ti, calquera cousa. O que quero eu son políticos que decidan onde gastan os meus cartos. E eles sí que non saben facer iso. O sea, que moito outro. Que empezar a lanzar esas mesas, a xestionar non, señores, non xestionan. O sea, levárselo, non a xestionar. Iso que le van facendo, e mandar a empresas privadas. O sea, eu creo que sí que construir, temos que construir con eles, con democracia, de esa non, porque apoio as nosas propostas, non teño ninguna dúbida de cal é o cambio político a seguir, pero por outra parte, nos esamos blandos. O sea, as cousas hai que dicirlas e ben alto. O sea, non sabes gestionar, é mentira. Nos venderon esa moto. E queren vender esa moto a xentes que se chaman de ben. Mentira, non sabes gestionar. Nós sí sabemos gestionar. E temos esa capacidade, e a teremos. Nestes 3 anos nos prepararemos. Pero empezar a cambiar un pouco a forma de... O sea, non sabes gestionar, e nós sí podemos gestionar. O sea, nos combades. E además, nós lo que queremos de responsables políticos é que decidan. Se hai poucos cartos, eu creo que decidan onde van os meus. Eu non me fío. Que esa é unha prioridade. Eu non me fío do que deciden eles. Sí, qual é a súa prioridade? Exactamente, eu me fío de políticas sociais e de políticas de outro tipo. Eso é o que ten que facer un político, decidir onde gasta. Sestores pode contratar. Sestores, calquera gestor de unha empresa. Menos Carmen, contratou un gestor da cidade e ela dedicas a hacer política. É dicir, ¿qué é eso? Pero por eso a veces aquí en San Carlos decimos, es que non queremos falar de política, queremos falar de non sei qué. Está todo implicado, o sea, falar de política é iso. Facer política é iso, decidir onde van os cartos. Eso é importante. E iso eu creo que o traballo institucional agora, por o que di el de mandar cuartelillo sería, o sea, ter claras as ideas como as teñe ben, cando vos iso. Para eles é un insulto asamblearios, porque consideran que non chegamos a nada, que tardamos moito, que somos lentas. Bueno, parte de razón teñen, o sea, outra non, o sea, somos participativas, intentamos ser cooperativas, intentamos construir. Isto, Xulio Ferreiro, tiveron un debate entre os dous, non? E Jesús fixolle unha crítica dicindo que, claro, os asamblearios, toda esa liña, non? Tardades moito en tomar unha decisión, é moi difícil, non sei que. E Xulio Ferreiro contestoulle moi ben, dixolle, claro, que a democracia, e máis a democracia real e directa, é complicada. Pero que se se complicada non significa que non se teña que facer. Claro, é moitísimo máis fácil ter unha única persoa, non? Que decida todo. Eso é sinxelísimo, se tomas unha decisión nun momento, en 5 minutos. Pero claro, escoitar a todo o mundo, facer participar a todo o mundo, eso é complicado, e iso é a democracia. Marcos, que? Home, deberíamos camiñar hacia a construcción. Outra cosa é non desmarcarse, mas de diferenciar claramente o que sería a xestión dunha xestión nosa, é dicir, hai que esperar os orzamentos. Cando veñan os orzamentos, esa é a ferramenta que vamos ter para atacar. Hai que saber en que vamos a empezar. Se non sabemos realmente que están xestionando, porque pensamos realmente os imporos que están xestionando os gestores. Por lo menos o plazo de debe de realizar, vale. Que a mí hai que esperar a que eles presenten os seus orzamentos, bueno, as súas propostas de orzamentos, e saber realmente que vamos a facer. De momento temos que seguir construindo, porque para destruirse hasta outros. É dicir, entrar no papel que están facendo outros tampouco creo que salga moi beneficiado. Claro, pero aquí institucional, a día 12 tamén forma parte do institucional David. David forma parte institucional. No. David está nun espacio distinto a este. Mira, isto é unha cousa... Porque eu creo que o libro... Que eu creo que é unha cousa que non está clara en Ourense en Común, que David, ou como forma parte David de Ourense en Común, ou o diputado de En Marea, que relación ten con Ourense en Común e demais. O diputado do Grupo Parlamentar Podemos, que está en Marea, que saliu de Ourense en Común. O Grupo Plurinacional, non? Pero, bueno, isto, eu creo que non está claro. Eu podo dar datos ao meu punto de vista, pero teño escoitado moitos outros. Sí. Para min, coincide que o diría David. Yo sentaría e primeiro lle preguntaría a él, tú queres seguir participando en Ourense en Común como tal cual?
E entón, non, para min, isto non é para nada unha visión de Ourense en Común, porque xa escoitei outros cousas. Pero para min, crear unha sinerxia, se el quixera, crear unha sinerxia con el como diputado, sería super positivo e empezar a involucrarnos en traballo conxunto. Hai cousas, a mí xa me están surgindo cousas que eu se as fixera con el, porque son cuestións que non son exclusivamente municipais, pois vos podo poner un exemplo, un conflicto laboral. Un conflicto laboral que lle afecta a traballadores de Ourense, que nunha empresa no Polígono, no Pereiro, non é no noso concello, pero son traballadores de aquí, ao final. E é unha empresa que a súa sede social é nacional, está en Madrid. Pois eu, claro, estes traballadores falan conmigo, quero un apoio específico de Ourense en Común. Ourense en Común debería dar ese apoio, pero ademais, se queremos que a presión sexa maior e máis contundente, contar con David sería moi positivo. Bueno, pois este é un punto de vista, pero hai outros puntos de vista. O outro punto de vista é David non é un deputado de Ourense en Común, é un deputado de Marea. Claro. David, con quen ten que traballar, o que ten que facer, ten que ser a través de Marea. Pero o futuro para unhas novas eleccións que pasará o mellor por En Marea ou non se sabe por onde pasar. Polo de agora, o Grupo de Apertura está nun proceso de conferencia para as seguintes, para as eleccións galegas. Claro. Moi máis se tendrían que dar as cousas para que non se confluíra, ou non sei. As cousas cambian. Pinta ben, parece que as cousas, logo daremos contas na Asamblea, non, o Grupo de Apertura, pero tal como se están facendo as cousas, parece que se están facendo mellor do que foron as xerais. Entón, digamos que se inicia un proceso de confluencia que antes non houve. Entón, bueno, pinta ben. Claro, entonces o grupo institucional, se xuntamos a David e xuntamos a xente na Xunta, tamén troca, empeza a haber capas do institucional que chegará un momento que na organización tendrá que haber el Comité Federal. Si quixéramos, si decimos que non, que Ourense en Común conflúe e digamos que é un grupo de presión dentro da confluencia ou está por aí, ou vimos individualmente, Ourense en Común presiona e participa no que pode nas confluencias, pero se está Ourense en Común no práctico se queda no municipal, entón non. Entón, o deputado no Parlamento Español para o que lle diga a estructura de Marea e os deputados, se hai algún que se sabe Ourense en Común na Xunta de Galicia, no Parlamento Galego, pois dependerá da estructura e que son unha cosa que Ourense en Común debería decidir, que creo que non se vai decidir en repensar. Non repensar, o mellor non é, pero isto en algún momento habría que falar. Pero en institucional sobre todo, porque este das institucións, cada unha súa, que non sei como, polo que acabo de entender, a relación con David non é tan fluida como podía ser estando en Leiquín. A nivel personal é fluida, é que con David pasan as cosas semanas, Sí, no, pero me refiero a nivel político. Pero a nivel político, es decir, a nivel... Mira, Bartai. Eso para unha monografía. A nivel, digamos, de colaborar entre institucións, Que o que ao final se persigue. non hai nada, nada. E non se lle planteou tampouco a David. Para mí é unha clase, un tema... Apunta, bueno, como institución, colaboración interinstitucional. Aunque solo sea para que quien tuviese esta foto que se recuerde que intrainstitucional. Pero bueno, vamos a volver a centrar, entón pasamos do contexto 1, que non estamos do PP, ao contexto, vamos a facer un pouco de política ficción, pero para mí non é tanta ficción, Para mí é unha cualidade totalmente factible que se pode dar sobre, o mellor non inmediatamente, pero nestes 3 anos e medio que queda, pode ser dar perfectamente. A segunda realidade, moción de censura. Hai unha moción de censura, ponse de acordo do Partido Ourensano e o Partido Socialista, e, bueno, máis alá do noso voto, digamos, que yo tamén podes apuntar xa os puntos de vista, pero que eso haberá unha asamblea concreta sobre ese tema se será unha moción de censura, se Ourense en Común apoia ou non apoia unha moción de censura, que o voto ou incluso formando goberno. Máis aló disso, o importante é cal é a nosa posición nesa realidade. Agora estamos nun momento constructivo, que sí, fiscalizador, pero, bueno, fiscalizador creando. Faremos o mesmo se Gonzalo é alcalde? Será a mesma cuestión? Volveremos a, non sei, a botar tanto tempo nunha mesa de mobilidade, a crear tantas... Aí sí que sería, aí xogaría o papel que fixo Hilo, de fiscalizador. Aí estamos.
yo contesto 2. Se aí cambiaría máis cosas. A ver, empeza por aí. Con queredes 2 minutos para pensar. No. Eu teño claro. E ademais, de ser fiscalizador, eu ipso facto tapoido tal, presentaría unha moción de reprobación porque lo único que está orgulloso de súa vida é de reprobar alcaldes. No momento que deses alcalde ou algo así, reprobado tamén. O mesmo, é dicir. Hablaremos de cuartelillo. No. Non a ganaríamos, queríamos 13-14, a non ser que se esteña o PSOE, non, naquela pero bueno, non se lle pode dar ningunha chanza a un tolo, a un tío que está, que é oligofrénico. O sea, para mí, cambia o contexto. Sí. No, porque non podes deixar gobernar o tolo. No, destructivismo non, unha fiscalización severa, no, pero non podes deixar gobernar un tolo, obviamente. Moi ben. É o que quería decir. Non é que está de acordo, pero que me parece que si para unha persoa cambia o contexto gobernando o PP ou gobernando a democracia insana, hai que dicilo con claridade, é dicir, hai xente que non, que pensa que da igual que un goberno, e Ourense Común está aquí para construir, entón, bueno, dalle aí o que tú pensas. Isto non quedará grabado para sempre, non podrá ver a xente 1000 veces. Bueno, intervención, sí. No, destrucción no sentido de que non fai cidade porque vas a axudar a construir cidades. Bueno, porque todos queremos cidade. Aprendimos, igual que estamos facendo agora. Entón, a mí sí que me serán moitas dúbidas se temos que cambiar a nosa forma de comportarnos como grupo político, de grupo institucional, porque ya teníamos un tolo. Que non está tan claro que se son tolo porque ten un apoio cidadano, o sea, realmente ten a xente no todo. Por ele e por as súas propostas, pues que se leve adiante, se ten, claro. Bueno, ese é o noso xogo, aí sí intentaremos propoñer e veremos como se traballa con ele. No, propostas dir, non hai cosas, dir. Exactamente, tenemos de a ver cales son as súas propostas, que se estrellen eles. Pero a cuestión é cambiar, mudarnos de forma de comportarnos. Non, o sea, non... A ver... O sea, que resulta que o PP lle facemos o xogo, entre comillas, e chega que polo menos non ten tantos crímenes de guerra, e lle facemos, o sea, que non o ves, non... Que, bueno, yo era unha cosa personal. Sí, vamos a ver, personalmente a mí me parece deleznable, o sea, pero bueno... Pero yo creo que además sigue en todos los frenos, cada vez que vas a los definitivos se desbota. Cada vez que vas a las áreas de los definitivos de ciudad se desbota. Oye, xa tes 8 meses de experiencia desbotando ese cousa. E despois dice que vai fazer, no momento que estás, empezas a fiscalizar, se non faz. Que máis que despois de que non faz a fiscalización, que ven despois que non sea a reprobación. É dicir, farías unha oposición severa, así. Ahora tamén estamos facendo, que pasa? Que non estarán menos de que metemos as cláusulas. Nos podemos subir o nivel de intensidade desta, tamén o dixemos, agora subir o nivel de intensidade de profito. Eu subiría, hola, Víctor, eu subiría no punto de que nós temos que postular como tíos de goberno constructivos. Eso que significa? Que non vamos a chegar nunca a unha maioría absoluta nesta cidade, pero vamos a tenderse aos lazos co PSOE, que será o único que quede para pactar e a abstención do PP. Isto só vai quedar. Isto se faz en 2 casos. É igual, a maioría absoluta non a vas a ter. Eu que sei, se dá unha situación na que tens que contar con votos de democracia ourensana para o que ven para construir. Porque vos, traballando con esa xente, como vedes? Que non se vai dar. A posibilidade de traballar con xente de democracia ourensana. Isto é posible, non sei se decir aquí. Temos, o sea, nos programas non hai puntos. No programa non hai nada, mira, un programa con folio. Mira, a realidade, si queres que te dou o meu punto de vista, a realidade é que se Ourense Común tivera 6 concelleiros
o PSOE non existira, ou tivera 3, e Gonzalo seguirá con 8, poderíamos gobernar Ourense en común e facer todo o que quixéramos simplemente con poñer por contraprestación a Gonzalo de alcalde. E iso, Porque é unha neura que ten. o único que quere ser alcalde, da igual o que se faga e como se goberne. De feito, é o que vai pasar. De haber esa moción de censura, será así, gobernará o PSOE con Gonzalo de alcalde. Quedarán nos anales da cidade que durante a legislatura non sei que Gonzalo Pérez como alcalde da cidade. Eu creo que é así. Inaugurar calles e plaquitas. E entón, claro, si se dera ese caso, claro, es que nos la sulada quen será el alcalde se nos podemos facer todo o que nos dé a gana. Mira, de hecho, ese caso, mellor teníamos que ter unha asamblea para falar. Pero que incluso agora podría darse, vamos a facer máis política ficción, pero podría darse o caso de que o Partido Socialista se rompera na mitade. E entón os 3 concelleiros de Ourense Común empecen a ser necesarios para unha moción de censura. Entón, sí. E aí queda eso. E logo xa falaremos na seguinte asamblea. Eu creo que o Partido Socialista é serio nese sentido. No, bueno, pero nese sentido, eu dun partido político espero certa disciplina. Da provincia de Ourense. Ten que ser o suficientemente serio. Somos moi benévolos, tamén, Unha pregunta esa forma de... Vaya a ver moción de censura. Temos unha moción de censura. Ti crees que non? Eu creo que xa algo que empeza a coller forza, eso que chaman a terceira vía, que Javier Rey. A moción de censura máis o paquete, eu creo... No, un pouco se nos va, que Racho só hai que nin 3 en 3. O sea, Racho Soe. Racho Soe. 3 do Soe e 3 de Ourense en común. Presenta a moción de censura. 3 do Soe e 3 do Barbuz. Non sei, eu creo que chegado ao momento nadie se dispara nun pé. Si chegas a ser alcalde, mellor pero posición total, eu carreiro iba a meter mal el alcalde. No pillaba yo tu contraseña. Xa non lle dei salida. Pero que sabe de todo isto? Non sei. necesitas sudar. A ver, no, vamos a traer el pabellón. Mira. Su poder. Bueno, no puedo creer, qué huevos tiene. Mira, mira. Salín eu grabado, Ourense como Podemos de Tres Edives, extrema izquierda nacionalista. Nacionalista. Mata collones, ¿cómo saber que son nacionalistas? Por control a Benegal. Somos Podemos y Benegal. Eso hay que guardar, esa confluencia total. Sí, no, é o que sei. Claro, que se tío. Pues pasemos. Pero si a vos que outro día lle preguntou se iba a abandonar a política non era alcalde. E dixo que eso era unha decisión. Pues ahora que hay una mano. Ay, es que vaya non volva. Xa te enviei. A ver se te checo. Que buenos tiene. Ata despois, que aproveita. Chao, Monse. Hasta logo. Sí, a que me está familia. O rollo é que se beneficia ao final de entrando o PSOE no novo, digamos, que beneficia exactamente? Colocar a xente que é independiente. Eu, estratégicamente, do PSOE non entendo nada. Porque non lle beneficia para nada a moción de censura.
Eu creo que non lles beneficia nada, porque veñen dun mandato no que saiu moi queimados, moi queimados, e prácticamente o que teñan que facer era quedarse aí en Barbeito, facer unha boa oposición, porque a poden facer moitísimo mellor que o Ourense en Común. Coñecen máis a institución, saben perfectamente onde teñen que ir a rascar para fiscalizar e sacar cousas. Nós estamos aprendendo todo. E eles podían facer unha oposición moitísimo mellor que non están facendo, e entón deberían, para mí, prácticamente deberían estar aí, en Barbeito, 4 anos, sacando, sendo líderes de opinión, sacando, é dicir, movéndose de outro xeito, en vez de ir buscar gobernar, é dicir, que ten sobre todo esa cousa de gobernar, a posición tan mala que están facendo, tan pésima que están facendo. Están facendo fatal. O que son están facendo que quieran recolocar a xente súa ou que se siga. Pero es que ou que vexan que o PSOE está en instrucción absoluta e dirán, pues a rascar ata que esto morta, porque non me queda máis, que non lle ves outra opción. Bueno, non teñen liña de traballo, non sei se eles saben onde queren ir. E o papel que están facendo é terrible, porque eso, non... Se as xuntas de área casi non preguntan nada. Despois, as súas mocións e as súas propostas son moi pouco concretas. Na mesa de mobilidade non levaron unha sola proposta, foi un único grupo que non levou ninguna, o PSOE. E logo despois saen na prensa uns posicionamentos que non están na toma de decisións. É dicir, por exemplo, cando nos fixemos varias propostas moi clariñas, é dicir, a concesión da axuda a domicilio debería ser un municipal. Quedámonos sós, creo que nos votou o Democracia Lisana con nós, pero bueno, que non saiu adiante, e o PSOE despois de meses criticando a xestión de axuda a domicilio e dicindo que non sei que cuando pero se acaba de votar outra cousa no pleno, é dicir, que teñen unha versión cara a medios e unha versión cara a dentro. Imposible, tranquilo. Sí. Somos poucos. Somos poucos e tranquilos. A nova que vai facer. Ai, a nova. A nova. A novarse, Ahora con Podemos de momento non se pode contar porque están vivindo o Rubicón. A nova ten que facer posicións con Manuel. Como captarán, como facer masa crítica. Sabina Gatti é masa crítica. Masa crítica. Facer músculo. Vale, eso xa sabemos, ahora dime como. Claro. Es que dime como. Podemos contar na tele. Na tele. Mira, estes son os papeles que fan falta, porque No, esto son licencias administrativas. é un canal de YouTube. Sí, Xa te ves eso, claro. Pero volvemos a estar na Claro, mesma. Ten que ser tele. Pero volvemos a estar na mesma restricción. Pero ahora a xente consume moito YouTube. Sí, pero non política, non política. ¿Qué tipo de xente? Non será como será. Es que se fuera unha tele, sí, porque a tele aunque sea zapeada, está máis ben. Exactamente. Bueno, muchachos. Yo también. ¿A qué hora empieza por la tarde? 4:30, ¿no? Mira. O boletín sí, pero que, claro. Un boletín de rúa, bueno, é que eu vi nunha cidade un buzoneo, non é un Ourense, por barrios que tiña que ser un pouco máis pequeno. Se tes algo de presupostos, que te soan... Por favor. Por eso te podemos con eso. Por callada, porque non é unha guerra. Sí, tampouco... E facemos conflitos chulos e partidos na rúa a que no digan. O vas ler? Sí. No. Este rollo de... Pero... Como o económico, mira. Eu digo que para as asociacións ou para o que sea, ter unha pequena fanzine
de cosas y tal. Así que te van a llamar la papelera. Bueno, pero por lo menos vas a Pegatinas, entregar. ¿qué dicen las pegatinas? ¿Cuánto te cuesta? Pegatinas funcionan mucho. E non fixemos unha campaña tan boa como as chapas dos barrios. As chapas dos barrios. Todo o mundo quería. Se sacamos camisetas, eu son de non sei que, e por detrás, todas, todos os barrios, e a última hora. Ai, Dios. Non vas a soltar a casa. Tú seguete xuntando con Miguel Caride, que te vai levar ao estrellato. E que te leve cando vaya ali a falar co embajador de Irlanda, que te leve. Cando vayades a presentar a Irlanda, porque seguro este tío consigue que vayades a Irlanda, a Dublín, a presentar The Rebel, vai. Eso saca de información. É bo rapaz. Y pensa. Eu creo que pensa. El militó en Esquerra Galega. En los 80. Y él está aí por abogado. Vais a presentar a Xunta. Sí, no, xa. Ao final convenceu. Non lle apetecía moito, pero pues hecho un rival. De hecho un rival liberal. Hecho un rival. É amigo, pero é rival. O sea, tens posturas de vista completamente distintas. Eu teño unha postura de vista completamente distinta ao mundo liberal. Non son socialista. Veña, moitas grazas por abrirnos a porta. Non te sei, non sei se irei a Pontevedra ou non. Salía a miña avó. Pero bueno, con si traballo 2 horas... Chao, Marco. Iremos a xuntar casi, non? Mira, tú vai, pero tú vai, eu teño como que facer. Apagaches este? No. Está ya parado. Ahí apaga ese botón vermelho y se está.